Eran 12. Graciña, Jenny. Vale, imos buscar ahora un baixo que queda así. Quedou un pouco daquela maneira, quedou máis alto, non quero que... Ide pedindo máis cousiñas mentres, ide pedindo máis cousiñas mentres. De nani, de nani. De nani, nani, de nani, de nani. De nani.
Veña, podedes pedir algunha cousiña máis, vale? Imos ver que máis hai. E cando ibas despois de chegar da casa da escola, perdón, de ir á escola a casa, e despois do xabarín poñían de nani, e non entendía moi ben porque levaban peinados para arriba. E veña máis cancións por aí, e veña máis cancións por aí, que esta ímola a rematar xa en nada, que esta ímola a rematar en nada. Non sei que son o scat. Hola, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Hoxe, sábado 10 de abril de 2021. Estamos agora mesmo pois cunha programa especial de fase bonus. E sabedes que os sábados facemos unha cobertura distinta, non tan achegada aos videoxogos, senón un pouco así magazín, principalmente música, ata agora estivemos facendo, pero hoxe imos mesturar un pouco alguna cousa máis, porque como xa sabedes, como xa anunciamos por redes sociais, acaban de comezar agora mesmo os premios Mestre Mateo desde o Teatro Colún da Coruña. Moi boa a que cheira papá, que xa anda por aí, que logo tamén a 7media teñen aí tamén contido. Isto, o Twitch galego é unha cousa maravilla, que isto está crecendo todo, cada vez hai de todo. En fin, entón, como vai ser a cousa? Obviamente, nós non temos os dereitos dos premios Mestre Mateo, porque non somos Ibai, que senón seguramente os teríamos, boas Volk. Pero a cousa, pois, isto se estás vendo a multipantalla, se tedes por aí a TVA por cerca, pois estades vendo, pois nós aquí intentamos comentar tamén algunha cousiña do que vaya pasando, e mentres tanto, pois tamén imos facer algunhas cousas aquí do recuncho, como vai ser tocar música, sí, tocar o piano, e máis cousas deste ano. E que este ano é super fastidiado, porque o ano pasado sí que vira bastantes do que había. Entón vin máis series webs que películas. A cousa xa está así, pero en fin, este ano é xusto o peor ano para poñer aquí a falar do tema. Pero en fin, entre todos tamén imos comentando. Eu creo que, por exemplo, vos a que cheira papa, se vos pilla algunha hora antes de comezar o directo, pois tamén axodes aquí a comentar. Bueno, cales son as favoritas? Esta nova vai de illas, está ONS e a Illa das Mentiras, non dixen aquí mal o título. Se sabe que cos nomes son unha cousa desastrosa. Si, a Illa das Mentiras. E nada, gustaríame imos falar un pouco aquí de Intrahistoria, xa como vai ser o directo de hoxe, é unha cousa un pouco directa. Sí, logo a Armeia tamén, pero bueno, creo que as dúas que teñen máis son ONS. Creo que ONS está en primeiro lugar de categorías, e despois está a Illa das Mentiras. Logo están habituais. Mira, en son é unha cousa que, bueno, logo comentaremos, pero na categoría de son é 100% seguro que vai gañar como se chama, David Machado, porque está nomeado nas 4 xunto con outra xente, pero bueno, xa o ano pasado creo que estaban 3 das 4 que optaban. Entón, iso, non timos ter señal en directo. Sí que imos ter aquí unha especie de rótulo, un feed do Twitter da Academia Galega Audiovisual, que a ver se polo menos si podemos ir tamén seguindo un pouquiño, polo menos os que enredes aí polo medio, pois que vexades un pouco do último que está pasando. Polo demais, pois nada, teremos tamén algunha entrevista con algúns dos finalistas. En breves xa estaremos con Irene Pin da serie web Amnesia, e logo tamén, pois, durante o directo, pois teremos algunha serie máis de entrevistas. Entre elas tamén, xa aparte dos Mestre Mateo, falaremos con Claudia Morán do colectivo de As Xornalistas, que verá para falar un pouco da denuncia que se fixo a raíz do acontecido o xoves pasado no Land Rover. Sendo estos membres que imos ter, basicamente eu agora vou facerse un pouco narrador tipo radio. Digamos que a gala está comezando agora co número inicial, que se non me trabuco, porque bueno, isto é outra cousa que vou comentar. Agora están as de vacas, digamos, están aí co guitarra, que non me sale o nome, pero bueno, creo que tamén toca en Guadigalego, se non lembro mal. E están as de vacas aquí, imagino, facendo un repaso do que foi o ano, porque está aí con Galloso. Que todo isto, claro, eu podo escoitarlo así en baixiño tamén, así me entero un pouco do que está a pasar, porque claro, estou falando, só escoitando a min. Moi boas, Farum, benvido a tu Vega. A tu Vega 2, isto tu Vega 3. Efectivamente, aí están. Ahora xa estou escoitando por aí que están facendo Never Take You In, pois esa canción, pero cunha letra das de vacas. Gustaríame ter acceso a unha
Gustaría ter un acceso a unha escaleta, pero direivos, polo que me conta da xente que anda por aí, digamos que está polo protocolo COVID, só vai unha persoa por cada candidatura. Digamos que sempre, normalmente, as pelis, series, digamos, os produtos audiovisuais máis tochos están máis preto do escenario, porque tamén ten máis categorías, todo iso, e sempre hai como unha especie de segunda zona onde están, pois, os anuncios, os videoclips, as series web, estas cousas así máis pequeniñas. Entón, boas Farum. Entón, dime por aí que están, non dan programas que a escaleta da orde dos premios, que é iso que sería interesante ter de primeira man, que non a dan, entón que hai un código QR, pero que o código QR iso está na zona VIP, ou seja, onde están series, películas, tal. Con quen estive contactando que non está na VIP, pois dime que de momento que non aparece por ningún lado, pero bueno, a ver se en algún momento podemos tamén adiantarnos un pouco que vai vivir aquí no directo, porque claro, entre que estou vendo a TVG pola web, que probablemente teña un pequeno retardo, que vos estades polo Twitch, pois isto vai ser como cantar os goles a destempo, sabes, cando están no bar celebrando xa. En fin, bueno, pois remata xa a actuación de Vacas. Está de presentadora Lucía Veiga, que coñeceredes, por exemplo, do Malicia Noticias. Imos ver como comeza. Sí, que está simulando así como que está na casa e todo isto. Nada, en fin, ímonos poñer aquí un momento en formato gameplay. Aquí estamos, bueno, así tamén vos ledes tamén o que ides poñendo por aí. E nada, agora xa Lucía Veiga pasa pro escenario. Están este ano co escenario, non sei se bichedes a Publi, vou a poñer aquí un momento. Están con ese tapiz desta corda aquí. Bueno, obviado que estaba cantando aí mentres, que se estaba outra cousa. E nada, claro, están con ensaios en videoconferencia, todo este tipo de cousas. Imos... Claro, son con LEDs. E, efectivamente, nas butacas estas cousas está creo que unha persoa cada 6 butacas, máis ou menos sería a narración. Pois nada, o que cal vai ser a dinámica de hoxe? Dios, xa levamos cousa fea, verdad? Non sei se refire a min ou ao fondo que hai aí no fondo. A dinámica cal vai ser? Pois aquí en algún momento botaremos algunha partidiña ou algo. Seguramente era por min, non? Botaremos algunha partidiña así, unha cousa para quen quera poñer volume aquí, botaremos baixiño. Tamén tenemos un rótulo e imos poñer aquí en práctica, que se non lembro mal, Dios, teño aquí tanta ingeniería. Claro, neste non teño contemplado. Espera, ten que ser aquí un segundo, que estamos aquí facendo xa os últimos retoques de audiovisual co fondo aquí. Efectivamente, claro, isto non existía, agora existe. Están falando lo deportivo, facendo sangue, é unha cousa moi divertida sempre, fai moita gracia aquí no que ven sendo... Aquí está. Este sería o feed do Twitter que imos seguir. Pasa que aquí me quedou sen recortar ou facer aquí o cambio, non pasa nada. Estaríamos unha cousa así. Entón nada, aquí cando vayan actualizando a Academia Galega o tema, pois nada, imos tamén un pouco pendentes do que vaya saindo. Entón, se vos parece, como non sei exactamente a orde na que van sair as candidaturas, o que estaba eu pensando era se... Espérate, así que un segundo, que agora rompí non sei que outra cousa. Isto é bárbaro xe. Estaba pensando eso, podes pedir algunha canción, entón tocaremos Boas Brais, que Brais é nada, que eu tamén vais a poñer a facer manga repostera por aí. Están anunciando aquí cantas cousas se presentaron. ...29 videoclips. Eu creo que dan os anos que menos videoclips, porque tamén o tema da música, claro, este ano o da música se sabe como estivo, porque hai outros anos que iba máis de 50, ano pasado creo que eran 30 e pico. O sea que tamén é interesante o tema de produción durante pandemia. Canta ou agora mesmo non sei poñer un marco, está vos dicindo, tamén. Agora sí. Eso. Natas eran hoxe, non Brais?
Vale, pois se vos parece, mentres están aquí falando das súas cousas, imos botar aquí unha partida a un xogo que estábamos outro día probando, que era o Pac-Man. Entón, creo que xa en nada, e lo de lo ver aquí, vai vos a ir. Aí está. Epa, un segundo, aí. Aquí estamos. Entón, bueno, imos ir aquí un pouco sen moita música. Creo volvo a poñer por aquí para que vos saia por antea baixiña, para que non moleste, por se estades tamén escoitando a gala. Nada, conto vos aquí mentras un pouco que xogamos o xogo este de Pac-Man, que era como un xogo de supervivencia, no que tens que aguantar contra outras 99 persoas, pois o que aguantas así máis tempo. Entón, como son partidas de 2 minutos, danos tempo entre premio botar unha partida, logo vemos que pasa e comentamos. Oxe vai a cousa así. Enchen chourizos para facer tempo, efectivamente. Entón, vos, dos que estás no chat, vichedes algunha das películas que están nomeadas? Lembramos, está ONS, está Illa das Mentiras, está Lúa Vermella. Claro, eu este ano, a verdade, con tanta pandemia, tanto pecha, tanto abre cines, pois a cousa sei que é bastante complicado poñerse a ver todo isto. E nada, pois eso, ainda destaca a presentación de Lucía Veiga. En canto comecen aquí cos primeiros premios, imos dando tempo. Isto vai ser un pouco así formato medio radiofónico, medio carrusel. En plan, nos interesamos minuto resultado. Un pouco que a gala, pois como non temos licencia, pois tampouco podemos encher moito máis. Lucía Veiga para nos, bueno, xa sabedes que tamén pasouse por aquí por Recuncho hai uns meses, que con iso estamos a tope con ela, pero que tampouco, ao non poder meter señal, estamos aquí un pouco co invento. En breve, a ver se podemos aí hackear a escaleta tamén. No, a ver, non é sorpresa, a última seguramente vai ser película, anterior mellor dirección. O ano pasado creo meter bastante pronto de mellor actor, que eso hai que miralo. Entón nada, bueno, o xogo este do Pac-Man, como vedes, pois basicamente xogamos contra outras 99 persoas e basicamente o que hai que facer é non morrer. E pasan agora os primeiros premios con Esther Estevez e Iria Sobrado. E as de vacas están pois narrando. Están narrando quen entra. Que entra Esther Estevez por un lado e vai Iria Sobrado polo outro lado, e mentras eu perdo a partida. Queixándose das escaleiras está Iria Sobrado agora mesmo. E o primeiro premio vai ser interpretación masculina de reparto. O sea que creo que vou un pouco por detrás de vos. Está Milo Taboada tamén, Tamar Novas, que aí xa estás comentando que a bichedes. Eu de ser tamén que dejas, si que ven un anaquiño. Xulia Bonjo, vale, eu son moi de Xulia Bonjo, polo xeral. E vai ir para a Illa das Mentiras. Pois primeiro premio para a Illa das Mentiras. Milo Taboada, pois nada, parece que a cousa vai estar eso, entre Illa das Mentiras e Onsa, a nivel de número de candidaturas. Pois nada, vai a recollelo el, está el, de momento, parece Milo Taboada, saúda. Nada, a cousa é, bueno, hoxe a gala en teoría ten que rematar ás 8:25, porque xa sabedes que o programa máxima audiencia da TVG pois é o telexornal normalmente, senón que me corrixen por aí os que teñen máis a man os datos, pero entón, iso é sagrado, non me viña dese que do audiovisual. E nada, agradecementos ao equipo de momento. A ver se... Claro, non sabemos como son un pouco as dinámicas de agradecer os títulos sen tanto público. Normalmente tamén máis aplauso, máis non sei que.
E nada, un recordo tamén para a xente da pandemia, que está sufrindo a pandemia. Bueno, a xente da pandemia, que quere dicir? O que comeu o pangolín ou... No, que está sufrindo, claro. E nada, aquí no Pac-Man de momento non foi ben. Imagino que normalmente non sei que iba a decir. Sí, normalmente creo que ahora probablemente este vez iría, que non lembro o apelido, ese que vos son horrible por nomes, pois darán outro premio, xa non van rotando quen anuncia os premios entre cada tal. Imos agora con maquillaxe e perruquería, que están María Illo, Abril Lorena Calvo cos Sabor das Margaridas, Raquel Fidalgo e Noé Montes, por Néboa, Raquel Fidalgo outra vez e Patricia Vilella pola Illa das Mentiras, e Susana Vieira e Beatriz Antelo por El desorden que dejas. Así que neste caso, por exemplo, non está a ONS. De feito, son todos series menos a Illa das Mentiras, na que repite aí Raquel Fidalgo en dúas das candidaturas finalistas. Eu, a verdade, nestes un clásico normalmente de maquillaxe, perruquería e tamén de vestiario. Pois mira, gañou a película Illa das Mentiras, Raquel Fidalgo e Patricia Vilella. Así que leva dúas xa Illa das Mentiras. Pois veña, poñemos aquí un rótulo. Bueno, logo actualizaremos así con algún rótulo, alguna cousa máis. Non sei se están actualizando aquí o Twitter da Academia Galega. Non sei a que andan aquí poñendo. Aquí está. Aí estamos. E nada, non pode ir ninguna das dúas e vai un señor a recollela. Unha cousa que pasa moi a miúdo. Non sempre, vale, a ver, cando Luis Tosar nunca vai. Normalmente vai, suele ser en Malustres que vai a recoller as cousiñas. Eso xa o sabemos. E nada, agradecementos tamén, eso, lea aí do móvil, que aí polo menos teñen cobertura no Teatro Colón. Bueno, dicir eso, que está emitindo esta gala desde o Teatro Colón da Coruña. E nada, a verdade é que eu estou un pouco aínda confuso co que estou facendo ca realización, porque isto de ter un Pac-Man e logo a Academia de Audiovisual, isto parece como cando entrabas en Bloomberg, pero bueno, en fin. Iso, que segundo premio para Illa das Mentiras, neste caso no apartado de maquillaxe e perruquería. Imos esperar a que haxa algún número musical. Nese momento intentaremos contactar con Irene Pin para que nos fale dunha das series web que son finalistas, que é Amnesia 3.0. E nada, aquí tamén pues, ao final, oxe, aí vai a música. Gracias, Son Moraima polo... Pero vai a música, de que van os premios da música ou de que van a meter música para encher tempo? Sí que vou por detrás, o ver pola web da TVG. Alguén da TVG, por favor, que poñan aí rápido, mellor música, vale. Sí que vou por detrás, Bueno, pois mellor música original, Elba Fernández e Xavi Font por Auga Seca, Mercedes Peón por Nación, Orquesta Fugaz de Improvisación por 9 Fugas e Sergio Moure de Oteiza por Galiña Turuleca. No, é que xa digo unha cousa, eu, como non estou vendo en tele, estou vendo pola remisión da web, debe haber uns 20-30 segundos, tranquilamente. Sumade yo, que teño con vos, que son uns 4 segundos ou máis. Complicado. O sea, vos xa sabedes quen gañou, eu vou non saber agora. E gañou 9 Fugas, Orquesta Fugaz de Improvisación. Pois a verdade é que sí que me pilla fora de pé neste caso. Vai mallado como o stream, claro, pero que non está vendo pola tele vai máis rápido, Farun. O problema é ese. Tengo psycho spoiler. Estadesme dicindo que o Twitter non vai actualizar só. Efectivamente, teño que darle así manualmente. Bueno, pois non pasa nada, queda así a cousa visualmente para que o sigades. Pois nada, neste caso vai, entendo que un dos integrantes de Orquestra Fugaz de Improvisación.
desta 9 fugas, que a verdade que non tienen ubicado. Bueno, indicarvos que no caso de categorías, como estamos vendo, perruquería, vestiario, música, tanto tamén actuacións, neste caso só entran a que poden optar a nominación pezas longas. Entran pezas longas, pois serían documentais de larga duración, películas e series. Non entrarían nin pezas de publicidade, nin videoclips, nin series web, nin esas pezas máis pequenas. Digamos, son categorías nas que non optan a estes outros premios. E nada, está agradecendo aí o equipo. E a verdade, vou aquí a ver se me sitúo un pouco de 9 fugas, porque a verdade que non a teño ubicada esta peza, unha película, sí, dirixida por Fon Cortizo. Está Olga Cameselle, Noelia Castro, María Roja, por aí. Imos ahora con Publi. Desde o mar, de Juan Galiñanes. Juan Galiñanes soe levar bastantes. Gracias, Sonoraima, polo spoiler. Está o de Gadis, tamén. E o mestre vai para... Desde o mar, Juan Galiñanes, vedes? Eso, que premio para consellería. Aí vai Juan Galiñanes. Na intrahistoria direi que este foi o padriño meu de promoción. Pero xa está, hasta aquí toda a información que teño Juan Galiñanes, no. Bueno, sí que realizador, coñeceredo tamén, bueno, coñeceredo, estivo detrás do guión de A quen ferro mata, que fai nada entrou en Netflix, fai nada tamén, creo que emitiron na TVG en galego. Que a mí sempre me gusta moito eso de ver películas que están rodadas en español, logo velas en galego, a ver que actor se dobrou así mesmo, e que non. Por exemplo, María Castro, bueno, unha das protas, María Dores así mesma, Luis Tosar, pois non dobla o outro dos estándares de dobraxe, porque tamén na TVG sabemos que as voces de dobraxe ao final sempre anda un Morris por aí que mute en Roy, logo outro que saía en Dragon Ball, outro que saía en Doraemon. E nada, bueno, eso, agradecendo tamén familia. De momento non hai ninguna mención a ningún tema así alleo a pandemia e agradecementos á equipa, polo que estou intuindo. Pero bueno, imos dar aquí mentras unha partida mentres calza, a non ser que... Bueno, decirvos, cantos premios son en total? Son 26, se non lembro mal. Imos con cortometraxe de animación agora. Carne de Vano Produccións, Kleine Lunger, de Pequeno Mentireiro. Perdón, de Pequeno Mentireiro, estou tonto. Nightkeeper, que é da Escola de Imaxen de Son de Vigo. E Reality, de dicir algo que este é unha especie de... Non sei se stop motion ou acuarela ou... Bueno, dá unha impresión así. Carne de Vano Produccións leva neste caso. Bueno, comentaba antes aí os de que cheira papá o número de candidaturas, claro que non me os citei. Son 13 as que ten ONS, son 12 as que ten a Illa das Mentiras. Logo estaría por detrás a serie El Sorgen que dejas, Arima, neste caso tamén sei unha longa metraxe, e despois xa con 6 Néboa. E Lúa Vermella ten 4, que citaban por aí tamén, pero no caso de longa metraxe ten Lúa Vermella ten 4, igual que 9 fugas, que foi a que levou a mellor música original. Si, vai con unha máscara de máis mulleres. Si, está reivindicando de máis mulleres. Eu lembro, hubo unha corrente a partir de, creo que foi nunha dos premios Goya, que sí que aparecen moitas actrices e bueno, xente participa na gala con abanicos con máis mulleres,
bueno, que nunca sobra lembrarlo neste caso. Claro, fai un chamamento a ver se suben a recoller máis mulleres agora algún premio. Vemos aí na realización, creo que é Sonia Méndez, pode ser, non sei, que leva o Interplay. Boas, Marta. Comenta Farun aí que debe ser super satisfactorio dar un discurso de agradecemento mentras todos ven o móvil. Home, pois os que esteades vos vendo no móvil, eu agora se vos agradezo unha sensación parecida por estaredes vendo o móvil aquí. E unha lembranza para... Deixa unha lembranza para a familia por aí. Pois... Nada, actualizamos aquí o banner. Logo repasaremos outra vez tamén os... Sí. Vale, pois nada, volve Lucia Veiga. O que imos facer agora, aproveitar, imos facer unha pequena charla agora con Irene Pin, directora da webserie a serie web Amnesia. Así que se vos parece, poñémonos aquí en formato entrevista. Así, hola, que tal? Imos quitar o Twitter. Nada, pasamos a saludarse agora a Irene Pin, que anda por aquí. Non, pero creo que o premio xa é chegar a estar nominadas, entón creo que xa estamos moi contentas por estar hasta aquí e, bueno, agora a ver que pasa. Sí, pois eso, fálanos un pouco do que tamén un fito que é o Amnesia 3.0, que sería a primeira serie web en galego. Interactiva, bueno, pues, claro. Interactiva. Claro. Coa webserie levannos algo máis de detalle. Sí. No, sí, bueno, pois eso, un pouco Amnesia pues, nace desa vontade de experimentar coas novas narrativas, intentando levar o virtual pois tamén a maneira de narrar, no? Introducir pois esas outras formas de contar que, bueno, son unha proba, entón tamén estamos nese punto de intentar aprender a facelo e a equivocarnos e a ver a onde podemos chegar. Pero, bueno, creo que sí que é un fito, non? Que chegásemos a facer este proxecto, tamén, bueno, co apoio do Interplay e de todo ese equipazo que temos detrás, non? Falo eu e tal, pero, bueno, isto non sería posible sin toda esa xente que se sumou a esa loucura de facer unha webserie interactiva e demostrou que se podía. E como xorde un pouco a idea da historia? Porque, bueno, tamén contextualizas un pouco o que se pode contar e o que non se pode contar da historia. Claro, a historia de facer algo así interactivo creo que xurdiu, bueno, cando estábamos estudando, porque vimos así algúns experimentos de documentais interactivos, eu empecé a pensar como sería eso levado á ficción, non? O rollo de poder escoller un pouco, xa non o que cambiar a historia, non? Ou escoller cousas que fagan as personaxes, sino desde que punto de vista estás vendo as cousas ou desde que accións estás vendo. Entón, con esa premisa, pois, xurdiu un pouco esta historia de Amnesia, que adianto sin destripar, porque aínda non é, bueno, non está en aberto na rede, non? Que chegará algún día. Son tres historias ou tres liñas argumentais diferentes. A primeira é a de 265C, un individuo que vive asumido nun sistema no que non lembra o que acontece o día anterior, o sea, hai un software no cerebro humano que borra as memorias a curto prazo. Pero un día comeza a ter recordos. Por qué? Porque noutra das tramas argumentais, dous terroristas, Ficelía, están intentando facerlle recordar a través dunha especie de tecnoloxía arcaica. Todo isto, ao mesmo tempo, é monitorizado pola terceira liña argumental, que é a dun inspector do Departamento de Seguridade Global que está, bueno, intentando que este individuo pues, non chegue a recordar. Por qué? Pois é algo que teredes que descubrir vendo a serie.
Que bueno, claro, decías que en breve se poderá, creo que hai polo números de Santiago pode que haxa novidades en Sí, breves. Non sei se hai un detalle máis. non podo confirmar aínda unha data porque, bueno, agora mesmo con todo o rollo das restriccións e do COVID, falar de datas a un mes vía ou 2 meses vía é como imposible casi. Pero, bueno, en maio contamos con poder facer unha estrea presencial, que nos quedamos aí un pouco coas ganas despois do Interplay, e sobre todo unha estrea na que se poida disfrutar de verdade a interactividade, non? Porque no Interplay foi unha simulación, pero estamos desenvolvendo un sistema bastante chulo para que as persoas que estén ali en directo poidan votar por que camiño queren seguir en cada unha das escollas. Sí, que aparte, nos aquí como somos moi de videoxogos o da interactividade xa sabes que nos vai. Despois do Numax hai plans igual tamén para que, o sea, aparte de, imagino que unha especie de plataforma digital, pero non sei se tamén vai de xira por máis cines ou... Sí, bueno, estamos eso, traballando nunha xira, non só por cine, sino por outro sitio de espazos, para intentar promover un contacto máis directo co público, non? Penso que, bueno, por la zona de Lugo sí que temos varios pechados, non? E sobre todo en espazos así de eido cultural ou en institutos. Porque, bueno, creemos que tamén aí está ese público máis novo que moitas veces non ten igual acceso a estas propostas en galego. Queremos darlles tamén a coñecer que existen. Bueno, creemos que tamén é o que pode estar un pouco máis interesado neste proxecto así un pouco innovador, loco, de interactividade. Sí, e así, a última, xa un pouco máis pro proceso, tamén isto de como se roda cousas interactivas, digo, porque tivemos tamén aquí a Duarte Galván e a Iria Iglesias xa no podcast. Sí. Claro, el decenos Duarte que, claro, ás veces non sabía moi ben xa en que punto de vista estaba, cal era, en que momento da trama estaba. Non sei se ti te algún momento curioso con estas diverxencias a nivel narrativo. Sí, a ver, a rodaxe nese sentido foi un pouco loucura, porque claro, como tiñas 3 versións de guión, aínda que moitas eran igual a escena con pequenas variacións, claro, eu intentaba levar moi claro os planos que necesitaba para montar despois cada unha das cousas. Pero creo que ás veces era un pouco confuso, non? Porque era a secuencia 1C equivalía a 2A, pero, sabes, o sea, había así como unha especie de equivalencias, e ás veces sí que era un pouco complicado. Houve un momento no que me perdín, pero a miña axudante de dirección orientoume e dixo, estás aquí, eu, vale. Pero, polo xeral, creo que intentábamos leválo bastante mallado de antes, non? Bueno, pero sí que nese sentido creo que, aínda que na rodaxe non se debería diferenciar moito, si levas claro, sabes, o que son as secuencias, sí que ás veces era un pouco confuso nese sentido, non? De que estás rodando unha cousa e diferentes puntos de vista e aínda que sexa igual non é exactamente igual. Entón, bueno, creo que logramos sacalo adiante da mellor maneira posible e agora que estamos preparando unha segunda temporada creo que vai ir todo bastante máis fluido porque tamén aprendimos a xerarquizar as cousas e bueno, da experiencia apréndese, non? Eu creo que agora vai ser bastante máis operativo. Así que hai segunda tempada, vamos, eso xa é o primeiro. Hai segunda tempada, sí, creo que ese é tamén un motivo que nos fai así moi felices, non? Poder seguir experimentando con isto e levando tamén un paso máis adiante, non? Porque esta primeira experiencia foi unha proba e a seguinte vai ser aínda mellor. Pois nada, pois moita sorte para, bueno, pero dentro duns minutos que xa menciono xa tocará a quenda a mellor serie web. Tamén, bueno, anda Pedro Nariz xa sacando nas series web. Eu lembro que no último Interplay dixo Pedro Nariz que non estivo en Amnesia por pouco, pero bueno, eso é igual se queres comentar outro día, se non xa viraremos para outra. Eu creo que é mellor que yo comentes a él, sabes? Si xa tes aí. Pues logo lle pego un toque despois. Pois nada, moitísimas gracias Irepin, directora de Amnesia 3.0, serie web que nada, en prontiño xa podedes escoller que queredes e desde onde queredes ver esa historia de ciencia ficción en galego. Moita sorte, Irene. Moitas grazas. Veña, un saludiño. Tranquila, non queremos facerche dano, de verdade. Son esos terroristas. ¡Axuda! Axuda! Es que me importaría rebanarche a traca con isto? A que carallo xogas? Tranquilo, irmanciño, que só estou aclarando as cousas. Como a cortesía de non reventarnos os tímpanos. Xa está ben. Está ben, pero que non esqueza quen ten o coitelo. A que viña iso? Só actúo como que la cree que son. Que creías ti? Departamento de Seguridade Global. Está aquí para a súa protección. Pode confiar en min do 65C. Ti e Fizco Faster. Conseguimos algo increíble.
Bueno, pois ese era o tráiler de Eino, de Amnesia 2.0. E mentras acabase de entregar o premio, xa volveron os premios a mellor vestiario, que neste caso levou pois mira, se vos digo a verdade, agora mismo ao estar a tantas cousas Eva camino a Illa das Mentiras. É o terceiro xa premio para Illa das Mentiras. Pois o moito remonta ons, porque aparte bueno, non coincidían en todas, pero sí que ten algunhas comuns que iso, que teñen que remontar. Bueno, al final tamén é celebrar un pouco todos os profesionais en cada unha das cousas e non fai de menos. ONS creo que fixo unhas cifras bastante interesantes este ano tamén, e sobre todo tendo en conta como é o tema da pandemia, como estivo, entón, ao final, iso, a cousa que podan ser proxectos sobre todo en situacións así difíciles. Nada, vou poñer aquí o red, perdade, que isto, xa sabes, isto da realización un só que fai todo, pois ás veces dá cousiñas. Vou seguir escoitando aquí por debaixo por intentar sumar un pouco. Pois claro, que non sei dicer, non sei se bueno, non sei que ente da que cheira papá que está chateando, non sei se biches algunha destas deste ano. Xe digo, este ano quedeme en series co quedar na casa. E nada, neste caso, bueno, Illa das Mentiras, e non dixen quen é a persoa que levou o mellor vestiario. Está Rodicio Mandos, moi ben. Entón, non lle falo do Rocket League, eso é importante tamén. Entón, deixado aquí un momento que volvo a poñer aquí na palestra a miña chuleta dos finalistas. Toca ahora o mellor videoclip, que están Dark Siena, Roger e Brian Eno, dirixe Juan Lesta. Illas de Sal, de Xavier Díaz e Dulceira de Salitre, que dirixe o propio Xavier Díaz. Muiñeira de Interior, de Boyanca Costova, dirixido por Xaime Miranda, que Xaime Miranda creo que é un dos que soe levar bastante. Who Will Save Me, de Aparato, que dirixen os propios Aparato, presentan os propios Aparato. Logo podemos botar aí unha ollada ao videoclip que é gañador, se queredes. Imos recuperar aquí o feed. Pois Xavier Díaz gañou. Ai, non, Muñeira de Interior, estou tonto eu. Muñeira de Interior, non, Boñaca Costova, Xaime Miranda, efectivamente, aí como decían os de Boñaca Costova. Imos intentar pinchar entón un momento aquí imaxes en ese silencio do videoclip. Non sei se isto non o quitará a tu vega tamén. Xaime Miranda, que eu lembro Xaime Miranda, ademais de, por unha parte, só estar Xaime Miranda, por outra, Manuel... Ahora direi mal o apelido. Era Durán. Bueno, lembrades un rapaz que fixo un videoclip para Green Day. Os nomes son horribles, xa vos digo. Que tamén soe a estar entre finalistas. Imos botarlle un ollo aquí ao vídeo de Boñaca Costova. E Iago Vilariño, doutor de fotografía do tal. Bueno, que o trap está para chegar, O trap está para chegar. Se non lembro agora, é turno de realización. Neste caso, de Land Rover, José Villaverde, Marcos Estevo, Diego Guerrero e Mónica Ares. Por Cospes na Terra. A realización do Quen anda aí, Marta Areva Lopita. E logo, polo programa Miña Familia pola Túa, Pablo Fontenla e Sito Torres. Neste caso, pois, claro, a realización enténdese como unha cousa que, digamos que sería o equivalente, por chamalo así fácil, do que sea montaxe para longametraxes. A nivel equivalente, grosso modo. Cos pés na terra. Pois a full, non creo que gañen. Non sei se me está destroleando, en plan, non creo que gañen, pero xa o vin porque vou por diante. Pero si, levo cos pés na terra. Estás feito uns adiviños,
Muñeira de interior. Imos a ver se podo pinchar. Non está sendo dada a realización, xa vos lo digo, E nada, eso, que aquí anuncian que está disponible na web os programas anteriores. Bueno, está Luis Iglesia presentando todo isto, que tamén tiveche de conversa. Bueno, claro, está sendo ahora aquí unha cousa bonita. Pues está sendo a vos. Pues nada, estás vendo aquí a realización, que bonita, vedes. Entón, xa non sei, aquí. Estamos vendo un pouco de Muñeira interior. Mentras están se anunciando o premio que vai para onse o primeiro premio. Marta, logo pasa, non vea a categoría que foi de Marta Ledo. En interpretación femenina de reparto. Se está pensando eu, pero digo, non vou dicir eu isto. Pois nada, facendo. Estamos vendo un poquinho a estética do que levou mellores videoclip. Sí que vireu este. Sí que vireu este vídeo. O que sí, é un pouco anuncio de Gadis. A nivel, pues están aí cousa moi galega e logo moi cabalo, pero bueno, claro, isto é trap. Realmente aí sí está subvertindo cousas, que está ben interesante nese aspecto. Que non me oyen os Boyanca Costova, que o digo con admiración, non con retranca. Pois nada, imos preparar aquí unha... Claro, xa a música que cambia, claro. Dito agora, pero eso que o que lle deron a uns. Imos montar unha base aquí, mentras así, imos cantando un pouco o que van dicindo. O choque está interesante. Sinalar, por exemplo, como vai a mecánica dos Mestre Mateo. Claro, estos son só pezas que se estrearon no ano 2020. Non... Porque ás veces nos Óscar sí que vemos pezas que participan que igual se estrean en España incluso máis tarde que den o premio ou que tal, pero son pezas que en teoría se emitiron ou se estrearon no ano normal. Non é pezas que se estrearon antes da gala, non. Estos son pezas do 2020. Entón, por exemplo, quedarían cousas como Midas, por exemplo, das Tanxugueiras, ou o que saquen agora Berto, que seguro que andan a piques de sacar algo, se non sacaron. E nada, está outra nova entrada de Lucía Veiga, que antes, bueno, cando estamos falando aí con Irene Pin, estivo aí tamén facendo unha conversa con xente que estaba en distintos puntos. Estaba Javier Veiga e non sei quen vi máis alá. Estaba pendente da entrevista un poquinho. Nada, están aí un pouco vídeo promocional de cousas que se rodan en Galicia agora mesmo. Que vos parece se montamos aquí unha base un pouco para... Vou ver aquí. Que pasa que sí, para montar a base teño que un momento motear aquí a retransmisión, que senón non me entero nada. E así, logo, pois cantamos os premios por enriba. Sí, Lucía Veiga, eu creo que cambia máis de vestir agora que mascarillas en toda a semana. Calquera persoa. A ver, que título lle poñemos isto do Mestre Mateo? Veña. Sí. 1, 2, 3, 4. Imos darle aquí 4 compases, vale. Eu creo que así está ben. Igual non, vai ti saber. Claro, non vou escoitar porque non estou aquí cos cascos onde toca. A ver, aquí rápido. Bueno, iso. En breves tamén, a iso das 7:30 falaremos con
Sí, algún spoiler, bueno, eso pode ser. Pero, bueno. A cousa, como vai todo moi montado moi rápido, senón non te enteras. Eu tamén onte metí un spoiler no vídeo de Final Fantasy VII Remake, pero ou sabes de que vai a cousa ou tampouco te enteras, sabes? Isto vai así. Isto os trailers, se os metes ben... Pero se o trailer é inicio, nudo, desenlace, mal. Se pa, iso está guai. Uepa, que me va a asustarme un pouquiño por mí mesmo. Eu non meter aquí unha base, mentras así nos queda para anunciar chorradas. Eu aí pisando o pedal tamén, bueno. Bueno, xa sai aí o logotipo da Xunta de Galicia e xa está todo perfecto. Si, tiña que indicar cando remataba no vídeo o anaco chungo. Bueno, estou vendo que agora mesmo, pois claro, cousas de realización directo. Agora mesmo a miña habitación, o estudo, digamos, xa ten outra iluminación. Eu fixen iluminación un pouco de día e agora xa estou en modo noite. Logo xa axustarei aí nun momento. Non sei se comeza xa unha presentación. Estamos xa con seguintes presentando ou outro tipo de actuación. Si, non, están presentando, vale. Pois coitarme aquí a gala. Claro, non os coita gala porque estou outras cousas. Isto é un invento. De todas maneiras, os que aguantemos, nos seguiremos comentos agora. Imos con guión agora, que está Alfonso Zarauza. O sea, ahora sí que están Ons. Está a Illa das Mentiras. Está El desorden que dejas. E está tamén Arima. Pois, claro, eu de Ons, non sei se sabes a que cheira papá bichedes. Eu vin hoxe un chío que dixen eu, estes son os mesmos que cando foron a ver Dogs dixeron, que é eso? Boas, Dinaf. Pois vai para Ons. Co cal, creo que vai Illa das Mentiras 3, Ons 2. O que está claro que está son illas. O sea, a cousa é irse pa unha illa, que aí non hai pandemia. Bueno, depende que sexa. Aí está, actualiza mellor guión, Alfonso Zarauza e Jaione Camborda por Ons. Ollo que porte, Isto de con sombreiro en lugar pechado é unha cousa que eu sempre valorei. Non sei se pa ben ou pa mal, pero eu valorei. Valorei de alguma maneira. Mira, imos meterlle aquí un pouco máis de capas á música. Gañará Ons ou gañará as Illas das Mentiras en número de mestres Mateo. Gañará Ons. E queda iso, queda eso xa así de preguntando cando cada vez que volva a haber dúbidas, pues lanzamos esa ráfaga. Voy a meter aquí un poco de chascar. Atención ahora, serie web. Vale, Amnesia 3.0, Dogway, Camiño Portugués, de Que máis ver. Estaría por aí tamén Mataría microserie de Dinamo Produccións e Javi Sega, con Pedro Andariz a cabeza. E estaría tamén Xan, de Lucía Estevez e Miguel Canalejo. A ver, esta teño un pouco máis de nervios, porque aquí, claro, que xa falamos con Irene e imos ter logo a Pedro Andariz. E levou Xan, Lucía Estevez e Miguel Canalejo. E vai a recoller Miguel Canalejo, creo que vai ser. Pois vou a ver se teño aquí contactos, porque, como vos decía antes, eu na parte VIP non teño, pero igual de ser web si dá. Ah, non, sube Lucía Estevez. Sí, Miguel Canalejo era Guardia Civil de tal. Dicía Miguel Canalejo porque me sona de velo antes na previa, na alfombra vermella. Entón, como só podo ir un, digo, pois iría tal. E nada, está Lucía, moi maja, ela tamén. Agradecemientos a Carvalho Interplay tamén.
E tamén enfocan aí a Sonia Méndez, directora do Carballo Interplay, que, como di Farún, está tamén detrás dun móvil. Eu creo que están grabando a gala, porque igual igual están realizando a gala cos móviles, vaite saber. Como entra un plano así en vertical, entra aí. Pues nada, actualizamos por aí. Pues nada, logo sei que teremos a Pedro Brandariz en algún momento cando remata a gala. Agora non, que anda por aí na butaca. E agora hai un micro que acopla. Creo que non é meu, non, verdade? É a realización da Tuvega. Vale, que xa escoito voces. Pois nada, neste ano, como vedes, dúas das finalistas eran das que foron proxectos escollidos no Carballo Interplay, como era a NES 3.0 que falamos antes, Xan, de Lucía Estevez. Imos agora con producción, de dirección de producción, que está Cocha Fontela co Sabor das Margaridas, Lucía Baleato, Caía das Mentiras, Nati Juncal, con Lúa Vermella, e Tamara Soto, por Ons. Eu non direi que me alegra, sabes, se leva Nati Juncal, que tamén é coñecida, pois aí está. Hai un neno aí papando gala. Bueno, seguro, na zona non vi, pero seguro que hai máis. A ver quen leva. Neste caso está Ons e Illa das Mentiras. Así que gañará Ons ou gañará as Illas das Mentiras. Pois gañou Ons. Gañou Ons, así que de momento vamos 3-3. E pinta que vai estar aí, porque xa a nivel de número de candidaturas, despois a seguinte que anda por atrás unha serie, que era O Desorden que deixas. Así que, bueno, pues nada. Dirección de producción. E que dirección de producción? Preguntas ti mentras eu estou aquí pensando a resposta. Básicamente creo que se hai alguén por aí que teña unha resposta máis precisa, pero por intentar simplificarlo rápido, digamos que un departamento que coordina o resto dos departamentos, un pouco que se encarga de que das localizacións estén en orden, que o vestiario funcione, que apareza o tema dos efectos especiais, entón que todo eso se coordine e acabe tendo un empaque bo. Eu creo que vai un pouco máis por aí, o deseño de producción. Se algún dos entendidos do visual que hai por aí polo chat, digo sen retintín outra vez, porque sei que hai xente que tal, quero facer unha precisión, pero bueno, normalmente é unha destas categorías que nunca sabe moi ben por que o leva ou que se tal. Sí, porque, bueno, claro, mencionar nesto votan os académicos. Que son os académicos? Pois todo tipo de perfiles que traballan no audiovisual, desde actores, técnicos, en fin, xente que se dá como alta como académico porque ten relación con algún produto audiovisual que realice ou que este a piques de realizar ou que realizase. Pero iso, un pouco, digamos, o apartado de o esquelete máis forte, ao final da tal. Son 100 euros, subiu, entón. Notase que eu non pago cuota, non? Igual subiu a cuota, sí, pode ser. E que, claro, pensade que ao final, pois académico que pode ser? Pedro Brandariz académico, por exemplo. Seguramente. Entón, claro, moitas veces tamén a ver a xente que intenta ver todo, pero igual non se pode ver todo. Entón, iso que di Farún, ás veces hai cousas que son máis ouvidas ou tal. Entón, sempre hai política nisto, porque tamén é xente. Pois imos agora con mellor comunicador, comunicadora, que estaría Alba Mancebo, Roberto Vilar, que lembremos que todo isto votouse antes do xoves pasado, digo por servicios cousas raras. Rodrigo Vázquez, polo que anda aí, que tamén comparte con Roberto Vilar, e Simone Saibene por Cinefilia. Ostras, acabo de descubrir este programa, se vos digo a verdade. Rodrigo Vázquez, do que anda aí? De Telemiño, vale. Rodrigo Vázquez, que eu creo que non é o primeiro que leva.
Neste caso botelle tamén capote a Roberto Vila porque tamén colaborou para que ele estivese no programa. De momento non hai mención, digamos, ao tema polémico. Tamén eu entendo que normal que non está. Tamén fai Twitch. Quen fai Twitch? O de Telemiño ou o de Rodrigo Vázquez? Quen fai é Galloso, Galloso xa fai Twitch. Isto é outro día con Bres do Val. Pasa que agora ten que ser gamer, que eso que imos ver se aquí o conseguimos. Pero bueno. Vou corrixir un pouco o plano, que eu... sí. Mira, así. Está con cañotas de cando en vez. Non sabía eu. Bueno, e lembranza para a sanidade pública. Deixa unha reflexión agora. E defendendo tamén medios públicos de calidade. Está por aí un... non sei se sendo senador Miguel Lorenzo polo Partido Popular na Coruña. É defensa do idioma galego, así que nada, ser felices, pásano ben. Mención de fútbol para que entenda de fútbol. Non, Arsenio sí. Que levamos xa uns 11-12 premios, creo. 11-12 premios. E nada, fan un novo intermedio agora con número con Lucía Veiga e todo isto. Así que se vos parece, imos facer unha mini pausa, porque eu preciso aquí meter agua. Pero deixo vos aquí modo ráfaga publicitaria. Imos ver un pequeno momento da nosa canle na que recuperamos e repasamos o que eran a franquía de Final Fantasy. Así que, así, dun vistazo rápido, pois xa vos queda, que non sepa, pois sabedes un pouco de qual é cada Final Fantasy, así, rapidamente. Así que, nada, doulle aquí o botón de cargar, porque isto vai así. Isto se atopa hoxe, claro, pero isto é outro tema moi bo meu. Aí está. Pois nada, eso, vimos un minutiño mentras vides ver como é isto dos Final Fantasy. Agora sí. Final Fantasy 1. Aquí comeza todo, 4 cristais, guerreiros de luz, paradoxo. Final Fantasy 2. Pois é un pouco como do emperador no episodio 9 de Star Wars. Final Fantasy 3. Outra vez os cristais, pero cun continente que flota. Viva! Final Fantasy 4. É como o planeta Terra, pero con ananos no subsolo. E tamén hai unha lúa. Final Fantasy 5. Sistema de oficios, meteorito que cae. Final Fantasy 6. Steampunk, Opera Midi, terrachaístas, Kefka non é Kefir. Final Fantasy 7. Resistencia galega ecoloxista, rapaz con amnesia, meteorito outra vez e o spoiler dos spoilers. Final Fantasy 8. Residencia universitaria, featuring el internado Laguna Negra. Final Fantasy 9. Medieval outra vez e ti de quen ves sendo. Final Fantasy 10. Waterpolo submarino, a ver se nos dan a compostelana, agora falan, e rin. Final Fantasy 11. Onde a canta xente? Isto que é? Quen? Van borrar o xogo? Final Fantasy 12. Primeira Guerra Mundial, pero con barcos voadores. Final Fantasy 13. Corredor. Non me entero que pasa, pero vou por un corredor. Un longo corredor. Final Fantasy 14. Canta xente outra vez. Final Fantasy 15. Pero o xogo xa está comezado. Da igual. Born to be wine. E ata aquí o repaso do Final Fantasy. Nada, xa estou de volta. Isto é para un momentiño. Nada, siguen actuando as de vacas. Nada, pois non sei se quenes andan por aí. A verdade é que ando aí co chat un pouco despistado. Dicirvos eso, que logo a partir das 7:30 teremos connosco a unha representante das xornalistas, que é Claudia Morán. Falaremos un pouco tamén do tema este do Land Rover, a denuncia que se fixo polo, bueno,
pola iniciativa, digamos, que tiveron desa xuntanza. O que sí, logo, ao rematar a gala seguiremos con máis música en directo, ves que teño piano por aquí, e sí que iremos pillando peticións. Entón, se hai algún de por aquí que xa ten unha idea de que lle apetecería escoitar dentro dun anaco, pois idela deixando por o chat, porque iso vai ser unha cousa bárbara, e así tamén imos investigando un pouco como se toca aquí mentras vemos un pouco máis da gala, que de momento, a ver, vai ser un pouco máis breve eu creo que outras, porque esta en teoría ten que durar 2 horas e 20, as outras, sí, bueno, tamén andan por aí, non andan desencamiñadas. E xa remataron aí as de vacas. E mentres tanto, deixa un momento. Vale, e ven agora o momento institucional da mensaxe. E grazas polo ofrecemento de se quero ser famoso e gañar followers. Moi ben, xusto agora necesitaba. Moderación, por favor. Bueno, en fin, non lle fagades caso a ese señor. Pregúntalle que pide. Pero dillo en galego, Farún. Bueno, pois nada, mentres está aquí a señora, con todo respeto, Ana Míguez, presidenta da Academia Galega Audiovisual, comentando cousiñas, e como tampouco se o está vendo na tele e de lo replicar, nos imos a montar aquí unha especie de tinglao que empecendo. Vou montar aquí un colchón musical para o seu discurso. Que vos parece? Así unha cousa emotiva. O resumo sería... Ui. O discurso de sempre do audiovisual. Pero é importante. Tiene que ter preparada a banda sonora de Ons o da Illa das Mentiras para facer en beatbox. Pero eso se pode facer en vivo. O que pasa que está no Spotify, está en YouTube a banda sonora das estas, porque é unha cousa que ás veces non se fai aquí ben con merchan. Ímolo ver. Imos mirar aí. Exemplo, eu se busco Ons en Spotify, non está. De todas maneiras, quen gañou? Música gañou ninguna delas, gañou Fuga 9, como era? Sí, Fugas 9 era. Quero dicir que ao final tampouco valeu nada. Illa das Mentiras, non sei. Vou ver se ven por Isla das Mentiras. Esta estreouse en castelán a peli, creo que sí. No, pois no, en Spotify non están. En YouTube igual están, pero é que sí, xa sei, pero é que se non hai maneira de... Non hai partitura. Nos Óscar danlle partitura. Eu aquí vou intentar sacar, pero se non teño onde escoitala, complicado. Pero bueno, imos compoñer a banda sonora de Ons agora. Se fan secuela, chamádeme. Ons é nunha illa, creo que ten así un toque un pouco psicolóxico rollo tal, entón imos meter así un pouco. Ons, a película. Imos ver quen pasou aí Farún, a ver se eso é unha ligazón. Pero a mí me gustaba esta para Ons, Logo doulle unha volta. A ver isto donde me abre, porque xa teño aquí. Non vos queréis imaginar como teño agora mismo aquí a pantalla das pantallas de aquí. Isto parece a control de tráfico. A ver, Illa das Sálvora. Sálvora. Vale, pero isto, vale, Guadi Galego, Pedro Pascual e tal. Vale. Pois ir a unha escoita. A ver, empeza co son do mar.
Vale, de momento faltame un acorde, pero creo que o teño xa, Vale, xusto neste ten algún acorde. Vale, logo sacamos. Ahora volven aquí os premios. Imos a actualizar un pouquiño. Pasa que non vou ter a letra. Ai. Pero quen está muller que me so... Estou farto de saber quen é. Que non atendín. O sea, é actriz, creo, ¿no? Sí, home, pero como se chama? Salía en Mareas Vivas e será o premio honorífico a Manuel. Tampouco me sabe o nome da peli de Manuel. Bueno, que era o home máis sabio de Portozás. De feito, o primeiro plano que meteron foi o da súa personaxe que facía Mareas Vivas. E tamén, bueno, claro, Terito en Fariña, claro. Así a nivel do audiovisual, que non fose teatro, xa foi así do último. Vale, pois imos... Isto era Illa das Mentiras, a banda sonora. Teño, creo, a ver se manteño estos acordes, porque logo empeza a cantar Guadi Galego. Ímonos coitar así un pouco por baixiño. Manuel Lourenzo, jolín, que non estaba eu aí cambiando os nomes aí a xente. E nada, se alguén ten por aí a banda sonora de Ons ou Matararea polo chat, que é unha cousa moi novedosa que se pode facer. Pois tal. E bueno, graciñas aos que estades por aquí aguantando, que ainda o formato este é así un pouco raro, estaba así pensado un pouco multipantalla. Teredesme en baixiño cando empezo aquí a pegar co tal. Só aparece o tráiler. Bueno, senón, eu a banda sonora de Ons na miña cabeza é esta, que era. Para min é eso. Para min eso é Ons. E xa non lembro máis do que fixen porque non lembro máis. Imos vos poñer aquí un poquinho baixiño antes de que chegue aquí o copyright. Porque en teoría se está en Spotify, aí xa o copyright pode vir. Isto é aquí vai que empezar. O silencio gardo a voz. Fundiuse coarea. A dor fundiuse carea. Enganchada unha leve lembranza. Hai marmurio no fondo do mar. Vale. E creo que volven cambiar os acordes. O sea, que todo que mirei antes era só para intro e agora hai que para cantar por enriba, pois vai distinto. Ai, non vale o da intro. Non vale. Ímolo repasar outra vez. O que pasa, claro, non se hai a letra por aí, se tes aí unha ligazón equipo de producción Farún ahora mismo de músicas, miramos e sacamos aquí a letra de Sálvora, de banda sonora de A Illa das Mentiras. O silencio gardo a dor fundiuse coarea, enganchada unha leve lembranza. A ver, esto sería
Vale, estou facendo unha cosa mal. Murmúrio no fondo do mar. Pode que non este deitada a banda sonora. A que te refires deitada? Editada. Vale. Sí, igual só sacaron o tema. Hai que editar bandas sonoras. En breve se editaremos a banda sonora do... Deitada tampouco estaba, o sea, de todas cousas. Nada, non sei se rematou xa. No, é un plano xeral porque ainda está falando Manuel Lorenzo. Bueno, home, comparado con fai 2-3 anos que non lembro a quen lle deran, pero creo que pasara polo bar antes do directo. Creo que empezou aí creo fai 2 anos, pode ser, fai 2 ou 3. Fora unha actriz tamén. Empezou aí a mandar saúdos para todas as parroquias, que parecía iso galloso, pero este ano non. Entón, outra última proba máis. O silencio garboador fundiuse coa area, enganchada unha leve lembranza. Hai murmurio no fondo do mar. Agarrar 27 minutos. Pois a mí parece máis o 25. A verdade pasouse me voando, que o sali Vale, a ver, ter teño, o que pasa é que como a escoitei nunca ata fai 5 minutos, pois a verdade é que pois non sei. Foi unha cousa o que pasa aí non tiña que ter posto poñen a Guardia Civil aí, eu creo que rompe o aparato. Que espectáculo. Porque a verdade estivo gracioso ata que non. A cousa foi así ao principio, tal, pero foi iso. Impresionante momento televisivo. Pois nada, temos xa, sí, se aparece a letra, se non conste encontrarla, pero o murmurio deseador e o dor mistrouse carea. E xa está. Isto creo un pouco I Wish You Life. Vale, pois mira, I Wish You Life na Illa das Mentiras. Compro. Logo montámolo para máis tarde, cando remata a gala. Agora aplausos, que xa festexa Manuel Lorenzo. Lembramos, estamos de momento, seguimos aquí en Recuncho Gamer na fase bonus. Imos lembrar un pouco como foi o palmarés de momento. Entón, a mellor comunicación levou Rodrigo Vázquez. En canto a mellor dirección de producción, Tamara Soto para Onsa Película. Despois teríamos a mellor sello web foi para Lucía Estevez e Miguel Canalejo por Xam. En mellor guión temos a Alfonso Zarauza e a Iona CC, claro, estou velo por Twitter, o malo que non ves quen todo é, pero bueno, CC. Rodrigo é un amor. Sí, eu aí coincido. Se falamos de Rodrigo Vázquez. Bueno, imos agora con mellor edición de fotografía. Logo acabamos de lembrar aquí o titular. Que neste caso, bueno, eu polo que estou vendo aí en pantalla, de momento, bueno, jolín, todo moi ben. Normalmente son levar máis pelis, ainda que tamén está Néboa, que é unha serie. Pois eu que vin 9 fugas non me tiña mala pinta, co cadachiño que vin aí. Así que imos mutear para que non saia aquí a antena ou a gala. Oye, Fernando Vázquez dando o premio. ONS. Dirección de fotografía ONS. Pois entón, isto ponnos que ONS agora xa leva 4 estatuiñas con respecto ás 3 da Illa das Mentiras. Gañará ONS ou gañará as Illas das Mentiras en número de mestres Mateo. Pois de momento ONS 4 e outro 3. Ai, que bonita esta ráfaga musical. Como encho aquí, Alberto Branco. Quen levou
que levou o premio de Illas Mentiras. Repasamos, eso, quedáramos en mellor guión que levou Ons. Mellor interpretación femenina foi para Marta Fister, tamén por Ons. Mellor realización, pois temos ao programa Cos pés na terra, con Marcos Estevo, Diego Guerrero e Mónica Ares na cabeza. Mellor videoclip levou uno de Boyanka Costova, con un habitual que é Xaime Miranda nestos videoclips. O mellor vestiario foi para Eva Camiño pola Illa das Mentiras. Mellor cortometraxe de animación, pois Carne de Habano Producións. O anuncio levou uno Juan Galiñanes, que tamén é un habitual de levar anuncios, neste caso un Desde o Mar para a Consellería de Pesca, creo que era. Mellor música original, como estábamos vendo antes, Nove Fugas, da Orquestra Fugaz de Improvisación. O xeo de improvisación fugaz, aquí xa vedes que tamén lle damos un poquinho. E agora ben, mellor son que vai levalo David, eso seguro. David Machado vai non levar. Agora, por cal... Nada, levamos rápido. Mellor maquillaxe foi para Illa das Mentiras, por Raquel Fidalgo e Perre la Villela. E mellor interpretación masculina para Milo Taboada. E agora estamos eso, con mellor son David Machado e Javier Pato. Eu aquí, por tirar por coñecemento, eu tiro para ir con Javier Pato tamén, porque Javier Pato tamén ten aparecido alguna máis. Pero está difícil esta, Imagínate que non o leva David Machado. Di, que ha pachao? Que ha pachao? E vai para... Oh, levou uno... Quen foi? Gañará Ons... Pois foi Ons neste caso. David Machado... E claro, David Machado tiña 4 prazas para el só, se quere. Pois nada, leva Ons neste caso. Ostras, pero eu creo que... Tivo que ser David Machado, creo, o ano pasado tamén. Que o ano pasado David Machado estaba en 3 das 4, quero decir. E nada, pois eso, pois Ons. Pois, jolín, eu creo que as de son... Aquí realmente faise son bastante interesante en Galicia, porque eu, por exemplo, o de A que arde tamén é espectacular. Creo que foi o que levou o ano pasado, se non lembro mal. Nas categorías técnicas hai aquí moita cousa moi chula sempre. Pasa que ás veces tamén pasa un pouco máis desapercibida, pero iso. O son de Hierro, bueno, Hierro, claro, Hierro este ano non entra porque digamos que se emitiu máis co tema da pandemia, emitiuse tarde esta tempada, pero nas anteriores tamén levara bastantes premios Hierro. Música, por exemplo, que estaban Elba Fernández e Xavi Font, que este ano tamén estaban nomeados por Auga Seca. Sí, a ver, Hierro é Jorge Coira, digamos, quen dirixe, creo que a produtora é galega principalmente. E agora o turno é montaxe, que sería como a realización, pero en películas. Isto fago ao revés. Vale, eu así, polo pouco que ensinan, dos 6 segundiños que ensinan de cada unha. Mira, Juan Galiñanes, que levou antes o de Publi, está tamén por El desorden que dejas en montaxe, neste caso. Julia Juánez pola Illa das Mentiras estaría. E Lucía Estévez, que foi quen levou o premio por Xam, serie web. Así que temos aquí xa xente que levou por outros premios, digamos, máis pequeniños, que optan tamén. E, pois ao final gañará Ons. Pois gaña Ons, leva 6. Nas que están coincidindo con Illa das Mentiras, a verdade é que casi todas están indo para Ons. Porque das primeiras creo que nunha delas non andaba Ons, nas que levou Illa das Mentiras. Así que, a ver que pasa. Vou volver a tocar aquí un poquinho o de Guadi Galego, que non lembro como era. Imos, mentras aquí agradece Fernando Alfonsín. Se é Fernando Alfonsín, entendo que sí. Que sí, Alfonsín, sí que é. Pois nada, refrescamos aquí. Eso, mellor montaxe. Fernando Alfonsín. Imos... Espera un segundo. Vou lembrar como era a letra esta de Sálvora. A cousa en que ventana das que teño abertas miro o da letra.
Todos os que votaron Ons foron os que foron ao Cinabela. A ver, que a Illa das Mentiras realmente, o sea, Ons sí que é recente, porque saiu este Nadal, o sea, chegou aos cines en pouco, pero a Illa das Mentiras xa foi máis de comezos de 2020, non sei se incluso antes de pandemia, sóame. Non sei se aí tedes o dato. Que agora estou mirando aquí o de Sálvora, letra. Atención, imos xa con un dos premios gordos, que é mellor actriz protagonista. Irma Cuesta, El desorden que dejas. Bueno, era complicado o tema do acento, non creo que non o fixo mal nese aspecto. Isabel Naveira, por Negua. Dúas series. Melania Cruz, por Ons. Eu creo que vai ser Melania. Nerea Barros, por Ella das Mentiras. Que aquí temos Clash of the Movies, Clash of the Series. E vai para... Pois... Gañará Ons. Sétimo para Ons. Melania Cruz neste caso. Nada. Dato super importante relevante, que naceu o 25 de xullo. Vale, ok, moi ben. Graciñas. Home, hai que encher. Eu como vivo de que vos estás escoitando o do que letín tamén, eu comento por enriba. Eso máis doado. Dádeme sinal, TVG, onde está? No, isto era que académico que había que falar. En fin. En outubro, jolín, pois fíxoseme longuísimo este outubro. Eu creo que de comecei Recuncho Gamer aí o tempo perdín a perdín a conciencia do tempo. Veña, iba a buscar eu de Sálvora. Sálvora, letra, Guadi. Sí que está. No está disponible. O sea, hai unha páxina que de letras, pero non está disponible. Claro, de feito é a páxina que se encarga de sincronizar as letras co Spotify. Non. Pois moi ben. Pois logo intento escoitala, pero é unha mágoa, pero... Tedes o teléfono de Guadi. A ver se pode aquí recitarme a oído mentras a canto. Boa tarde, Madia Levo, que tal? Como andas? Pois nada. Iso, se tedes alguna idea, xa temos a banda sonora da Illa das Mentiras, que aí temos la ter preparada para logo. A Sorei, Tito Sorei, que se non lembro mal, é o director da gala, neste caso. Así que... Vale, e agora sí que hubo unha mención ao tema de Land Rover. Eso, de non poñer en situación. Nada. Marchou contenta aí. O sea, marchou contenta, marchou con gañas. Melania. E nada, eso. Que tamén habitual das series da galega. Pois nada, outro momento musical que entra agora na gala con De Vacas. Pois de momento eso, o Palmarés está con 7 estatuas do Mestre Mateo para Ons, 3 para Illa das Mentiras, e logo o resto pues un pouco repartidos de momento, distintas categorías. Bueno, o problema tamén aquí que temos un pouco, o sea, está guai porque se visibilizan as series, cousa que igual non pasa nos Goya. Está cine por un lado e logo temos outros, os Feroz, para nos que entran series tal. Aquí estamos un pouco todos, entón claro, hai problema que as series, ainda que haxa un curro moi bo, pois ás veces quedan un pouco desprazadas polos longometraxes, entón sempre nos queda así este tipo de cousas.
que logo hai casos interesantes. O ano pasado creo que Hierro sí que fixo bastantes cifras, levou, por exemplo, música, este tipo de cousas. E nada, aproveitamos esta pausa musical para xa sabendo que está por aí xa Claudia Morán, que xa vos comentamos que íbamos a falar con ela en breves, e tamén aproveitamos a referencia que fixo Melania Cruz ao tema da situación da polémica que se produciu no Land Rover. Así que deixamos un momento que cambio aquí o como vedes aquí as cousas, que senón isto estamos un pouco de tal. Nada, imos facer unha pausa, iso, para como vos comentaba antes por redes sociales, e ao comezar a transmisión imos falar con Claudia Moral, que non sei se diríese voceira, se me fai que cabeza que sí, voceira das xornalistas, bueno, unha das persoas que lle pongo ao colectivo de mulleres xornalistas de Galiza, pois para falar un pouco con ela do que aconteceu o xoves pasado na TVG en prime time. Moi boas, Claudia Moral, que tal? Espera un segundo que... Agora te escoito. Boa tarde, que tal? Pois nada, claro, non sei, imagino que gran parte da xente que nos este vendo agora está ao tanto de como xurdiu a situación, pero basicamente, por intentar situalo, estamos falando do programa Land Rover, da TVG, en prime time dos xoves, en un dos, digamos, momentos que iban salpicando durante todo o programa, pensaron que era unha boa idea que unha das convidadas que estaba no público pois a súa exparella contactara con, non sei se foi con Roberto Vilar, creo que foi pola conta de Roberto Vilar, que bueno, en aquel momento chegou ao programa a contactar para na súa cabeza propoñer pedir unha reconciliación, creo que incluso nunha das mensaxes falaba de incluso de pedir matrimonio, o sea, xa estamos, eu dito así a mí xa me explotou un pouco a cabeza. Pero non foi só iso, que, bueno, estamos falando dun programa que foi grabado, que tamén pasou por unha sala de montaxe, o sea, que non é un directo, que aínda así tampouco ten excusa, pero en fin. Entón, claro, varios colectivos como Defenda Galega, como sodes vos tamén as xornalistas, pois claro, cal é a vosa posición, a vosa sensación de todo isto? Bueno, moitísimas grazas para comezar por contar con nós, coa nosa voz. Bueno, a verdade é que para nós este feito que aconteceu no programa Land Rover constata unha cousa bastante xeralizada, no? E é que unha cousa é declararse feminista ou declararse a favor da igualdade entre as mulleres e os homes, e outra cousa é poñelo ben en práctica, non? Neste caso, unha intencionalidade que, sen dúbida, foi boa, e foi, pois, bueno, como les explicaron, no? Para favorecer un acto de amor, pois claro, ochaba algo moi serio e unha problemática que, por desgraza, está no día a día de moitísimas mulleres. Entón, claro, se ti non tes en conta que a persoa que está entre o público non ten por que desexar reencontrarse cunha exparella, se ti non tes en conta esa vontade e non tes en conta pois, todos os parámetros que pode haber ao redor, por moito que chames por teléfono a amigos e coñecidos que che digan todo es maravilloso, claro, podes incurrir nun erro e grave, ¿no? Como que aconteceu neste caso, e sobre todo o que comentabas, Iago, é un programa grabado, é dicir, puido tomarse a decisión de non emitir o que acontecera, ¿no? E tomouse a decisión de emitilo. Entón, nos lamentamos que ninguén en todo ese proceso se decatase en ningún momento de que iso non é algo divulgable e por suposto, desde o principio, é dicir, non é algo que se poida preparar, ¿no? Pero unha vez que xa o temos grabado, non é algo divulgable. E desde aquí queremos remarcar pois que as desculpas, por suposto, son nobles, é algo moi positivo pedir desculpas e ademais que foron desculpas claramente sentidas, ¿no? Está claro que hai persoas que o pasaron mal, que pasaron unhas horas moi malas, pero esa muller que estaba entre o público pasou un mal momento que xa ninguén lle vai poder borrar, non? Entón, bueno, é unha situación que nos lamentamos e pensamos que este tipo de cousas poderían evitarse. E poderían evitarse coa intervención dunha figura transversal nos medios de comunicación que vele pola perspectiva de xénero, que é o que defendemos desde xornalistas galegas ao final, non? A perspectiva de xénero en todas as informacións e contidos, que non é o mesmo, pero moitas veces conversen e desde logo son cousas que chegan ao público, non? Entón, nos incidimos desde a nosa creación en que exista esa figura, polo menos mentres os medios de comunicación non teñen unha formación
en xénero que non a teñen. Todos pinchan. Todos, sin excepción. Entón, é unha cultura, non? E é algo que, por desgracia, estamos vendo cando xa se produciu o erro, pero deberíamos tamén poder velo antes de que o erro se produza. Claro, sí, a min, como o que comentaba Xema, como que isto non é nun directo, que primeiro, antes de que para que chegue un directo ten que haber unha serie de xuntanza, unha serie de traballo de produción, o sea, pasa por unha serie de persoas, porque non, isto non é colle Roberto Vilar, porque eu creo que a mensaxe desta persoa que intentou contratar a súa exparella, creo que foi a través de unha rede social, por un mensaxe para Roberto Vilar, eu creo que aí foi cando se foi filado. Pero claro, isto pasa por un número de xente, porque pode haber xente que non se forma, pero que pase tal concatenación de filtros, a verdade claro. sí que chama atención. Tamén logo quería plantexarse ou preguntarche polo tema desde de como se recolleu esta nova de os medios, porque sí que unha das decisións de, bueno, non sei, de TVG, creo que non está subida o programa. Ahora non se pode ver en streaming na nube. Porén, sen embargo, sí que hai un dos xornais que se fixo Eco da Noticia que tal que sí que está disponible fragmento. Non sei, tamén a nivel ético. O caso, bueno, o caso sei que do Faro de Vigo, non sei quen firma a noticia, pero sei que no Faro de Vigo está disponible tamén ese fragmento. Entón, claro, estamos falando tamén de intentar preservar a vítima, porque sí que nas fotos que acompañan estas noticias ou está pixelada a imaxe desta rapaza, pero nalgún medio pódese ver estes fragmentos. Entón non sei hasta que punto é necesario iso, ou non sei se eso, a nivel desde profesión de xornalismo, se iso... Non, desde logo, se estes contidos non deben emitirse, no? E menos nun programa de máxima audiencia como é este formato, no? Este espazo, claro, tampouco se teñen que chegar a producir, porque no momento que se chegan a producir pode haber filtracións, por suposto todo o público que o ve en directo pois xa o viu en directo, no? Por moito que despois non suban o programa, no? A rede. Entón, precisamente por iso remarcámonos, o sea, incidimos nesta mensaxe, ¿no? Hai que evitar por todos os medios que se propaguen certos contidos que a priori nos poden parecer inocentes, ¿no? Que nos poden parecer todo o contrario que en realidade son, pero claro, por iso precisamente, polo que dicimos que falta moitísima perspectiva feminista nos medios de comunicación, perspectiva de xénero, se non lles gusta a palabra feminista, pero falta moito diso e tampouco entendemos moi ben por que aínda a día de hoxe non se pon o acento nesta cuestión, non? Si protexemos, por exemplo, os dereitos das persoas menores, protexamos tamén o dereito de todas as persoas, de todos os colectivos, non? E neste caso, pois, estamos falando dunha non vou dicir problemática, sino dun problema de xénero, de desigualdade, e, por suposto, de violencia de xénero, que para iso debería de haber un tratamento moi específico e moi especializado dentro de todos os medios de comunicación e difusión, ¿no? E neste sentido, tanto en contidos, insistimos, tanto en contidos informativos, o que pode ser un telexornal, un boletín de radio, a páxina de portada ou as páxinas interiores dun xornal, pero tamén os programas de entretenimento, claro, todo o que chega ao público e que ten audiencia, pois debemos de ter unha responsabilidade sobre eses contidos. E a responsabilidade, insisto, non é só pedir desculpas e non é só emitir comunicados. A responsabilidade é de principio a fin. E falando de responsabilidade, non hai ninguén que este asumindo unha responsabilidade, que é algo que introduce aínda un punto máis de gravidade a todo o que aconteceu, non? Hai dous comunicados, polo menos, que eu vin, que é un comunicado da produtora CTV e outro comunicado da CRTVG. Ningún dos dous entes asume a responsabilidade do que aconteceu, non? É un pouco esa estrategia de botar balóns fora, lamentando moito o acontecido, denunciando o acontecido, pero eu non fun. Iso non pode ser, e non pode ser nun medio onde hai unha responsabilidade e que, ademais, por amor de Deus, fíxose evidente nese comunicado, ou polo menos lanzouse a mensaxe de que non se tiña coñecemento do que ia acontecer no programa. E iso é moi grave. Iso é moi grave. Sí, para situar eso, comentabas, era comunicado de CRTVG e de CTV, que sería productora, en principio, que a CRTVG lle cede, pero que logo CTV
alude a outra segunda produtora que é Destino Bergen, se non lembro mal, que esa, de momento, por lo menos, a nivel de redes sociais, que non sei se a outro tipo de medios lle pudo contactar ou treo máis información, pero a nivel de redes sociais digo que non hai ningún tipo de manifestación. O cal tamén me chama un pouco a atención o tema de su productora, que ao final non, tampouco sei moi ben eso, claro, como podes ter control do que estás emitindo nunha canle pública, que é unha canle de todos, con este baremo. Pero bueno, isto é outro debate tamén que tamén seguro que dende Defenda Galega teña máis callo con isto tamén, que máis para preguntarles a elas que... Sí, e sobre todo que en cuestións de xénero, de perspectiva de xénero, todos os medios de comunicación pinchan, independentemente das cousas que poida haber a maiores, non? Todos os medios públicos e privados pinchan. Entón aquí hai que insistir, hai que seguir insistindo e tense que lograr acadar un compromiso por parte dos medios de comunicación para que estas cousas non volvan a acontecer, porque que non poden acontecer. Claro, sí. Bueno, eso, que comenta aí polo chat que creo que non podes ver, pero bueno, eso, que nos difaron que sí que hubo a disculpa de Roberto Vilar, que xa comentaches ti ao comezo, sí. Pero bueno, que ao final eso, el asume responsabilidade, que dicías ti que se soente afectado, pero que ao final iso que non, Roberto Vilar non fai que se emita, que hai unha cadea e unha serie de controis que non é só nesa parte, pero bueno, sí. Sí, o sea, bueno, o típico mensaxeiro que aparece na pantalla, claro. Hai moita culpa repartida, non? O que non está habendo é a asunción de responsabilidades. Entón, vale, as culpas, os perdóns, pero que alguén ten que asumir unha responsabilidade sobre o que aconteceu, xa que non houve unha responsabilidade previa de que isto non se chegase a producir, non? Claro. Bueno, pois nada, graciñas, Claudia, por tamén dar a visión que tedes dende o colectivo das xornalistas, das mellores xornalistas de Galicia. Unha última pregunta, se xa un pouco variando. Ti, como eres das ese de videoxogos, eres gamer ou... Xa que estamos aquí en Recuncho Gamer. Eu non son gamer, boto algunha partidiña desas de algunha app un pouco freak de cando en vez, sabes, que ademais é un pouco prazer culpable que teño ás veces, pero non, eu non son moi gamer, porque vasme facer algunha pregunta así rebuscada. No, pero por saber, xa, para chamar todo o día para outros temas así un pouco máis lúdicos, en fin, que estos, pero bueno, en fin. Moitísimas grazas a Claudia Mora, que podes ler no Nos Diario, tamén Luces, pode ser en algún sitio máis. Sí. Pois nada, moitas grazas por pasarte por aquí polo directo de Recuncho Gamer, tamén por aclararos a postura das xornalistas, e nada, eso, boa fin de semana, e nos imos aquí a seguir con Mestre Mateo, pero eso, graciñas. Igual, Iago, gracias a ti por contar con nos. Nada, apertas, ata logo. Nada, iso, graciñas a Claudia Morán por pasarse aquí un momentiño polo Recuncho Gamer, e nada, nos seguimos, mira, xusto cadramos en publicidade que se chego a ter escaleta e que nin me sae. Volvemos aquí a gala, e nada, están agora un número, creo que son Touriñán e Perdomo, polo que intuvo por aí. Non, coprogramando os Mestre Mateo. Ao final todo o mundo se contraprograma cousas moi boas. Efectivamente, eso, son eles dous, que agora, claro, eu non o estaba escoitando agora mesmo, teño aí de fondo isto, que xa vos digo, isto parece control aéreo. Facemos un repaso, mentre están aquí con o número musical, por se ainda vos acabades de meter. A ver, non, xornalista non. Persoa que preguntase un pouquiño, xornalista foi quen explicou bastante ben. Repasamos aquí un momento os premiados. De momento vai Ons con 7 estatuillas. Lembramos o leitmotiv de hoxe, que é gañará Ons ou gañará así as mentiras en número de Mestres Mateo. Nada, pois de momento iso, 7 para Ons e 3 para Illa das Mentiras, o resto bastante repartido. Lembramos, veña, da máis recente, pois mellor edición de produción. Está actualizado isto. Mellor edición de produción, si, Ons. Non está actualizado isto, que xa non sei. Mellor interpretación femenina, xa decía que estamos en outra cosa. Melania Cruz, por Ons. Mellor montaxe foi tamén para Ons, Fernando Alfonsín. Mellor son para David Machado. Ninguén podía sospeitar que David Machado iba a levar un Mestre Mateo. Por qué? Porque estaba nominada cas 4 obras que estaban finalistas. Neste caso, pois, tocou ya Ons, pero podría ser calquera de David Machado. Mellor edición de fotografía foi para Alberto Branco, tamén por Ons. Mellor comunicador levou uno Rodrigo Vázquez. En dirección de producción Ons, aquí vedes que foron os últimos. Comezou un pouco a Illa das Mentiras, despois nada. E mellor series web, Lucía Estevez e Miguel Cananejo. Para mellor guión foi para Alfonso Zaroz e Yaoine Camborda con Ons tamén. Mellor intérprete femenina de reparto foi para Marta Lado.
mellor realización levou na Marcos Estebo, Diego Guerrero e Mónica co programa da TVG Cos pés na terra. E mellor videoclip foi para Boyanka Costova, dirixido por Xaime Miranda, tamén un habitual dos Mestre Mateo no apartado de videoclip. Mellor vestiario, Illa das Mentiras, Eva Camino. Mellor animación curta de animación foi para Vano Producións. Mellor anuncio publicitario foi para Juan Galiñanes, de Caito Estudios con Desde o Mar, para Consellería de Pesca. Mellor música original foi para Nove Fugas, que foi o que levou neste aspecto, con o Sketch Fugaz. E nada, maquillaxe e peruquería para Illa das Mentiras, Raquel Perrilla Belela. Sempre me pillan maquillaxe. E ahora imos con curtas, atentos. E mellor interpretación masculina de reparto para Milo Tobada e Illa das Mentiras. Eso, curta metraxe, imos. Mentras iso pasa, Nacho Ozores. A primeira que me perdí aquí un momento, pero ahora vou la recupero. Mellor curta metraxe de imaxe real, Non me espera ninguén, que vemos que está aí Isabel Blanco aí participando na actuación, na interpretación. E tamén Xove de Comadres de Islandia Producións. E a primeira, que xa veredes como non citar, xa veredes como leva era. El mestre vai. Xoves de Comadres, mira, pois no. De Islandia Producións. Pois nada. Neste caso, ante a pregunta gañará Ons ou gañará as Illas das Mentiras, pois ninguna das dúas, porque son curtametraxes, non longametraxes. Que cousas cantas. Pois nada, tamén curtametraxes, outra desas categorías que citaba antes, que claro, non son categorías únicamente con iso, non participan na outra serie de categorías de técnicas que se chaman, que non entran en montaxe, non entran en interpretación, non entran en produción, vestiario, etcétera, etcétera. Digamos que son categorías, esa peza solo se valora polo contexto, polo conxunto, e queda aí. Nada, graciñas, Madia Levo, polo cariño, home. Pois nada, antes de que chegue a seguinte peza, bueno, en breves faremos aquí unha mini pausa. O dito, se tedes algunha petición, aparte da que me fixo por aí Farún, de tocar o tema da Illa das Mentiras, Sálvora, de Guadiga Lego, que xa o fomos sacando un pouquiño. O problema que temos é a letra, ok? A armonía creo que xa temos bastante ben pillada, pero iso. Se tes algún tema, pois eso, en breves a gala remata nuns 40 minutos, así que nada, montamos aquí as luces de discoteca e poñémonos a tocar un pouco máis de música en directo de seguido. Máis alá de que tamén intentaremos contactar con algún finalista máis dentro dos mestre Mateo. E nada, estamos aquí vendo o agradecemento de Xoves de Comadres, da persoa encargada de Xoves de Comadres. A sintonía do telexornal. Pois mira, vou aproveitar cando remate tal, e que non sei o mismo como a sintonía do telexornal, pois son todas as veces tan pegadas. Sintonía do telexornal. Ui, gústame o concepto, Esa non ten letra, pero poñemos ya. Facemos, mira, que a sintonía do telexornal facemos un resumo dos premiados da gala. Que vos parece? Conto aí. Hasta BBC son un pouco máis tal. Dirección de arte. Dirección de arte novamente tamén, se hai algo de época, pois é levalo. Ons, Illa das Mentiras, neste caso tamén están Arima, e a primeira pode que fose Negua, que non a pillei, e agora mesmo teño tanta xanela que xa non sei onde están. Aquí está. En que estamos? Dirección de arte. Pois a Illa das Mentiras, atención, en canto a gañará Ons ou gañará as Illas das Mentiras. Pois de momento a Illa das Mentiras, así que isto deixanos nun 7-4, pode ser? Sí, 7-4, porque anterior foi unha curta, non levou nada. Atención, que ainda de momento quedan as grandes, digamos, dirección, queda película, e creo que quedan a de actor principal. A de actriz principal xa levou Melania Cruz. Agora mismo non sei exactamente cantos levamos, pero debenos quedar un 6-7, calculo. Ou igual non tanto, claro, xa foron. Falta documental. Vamos repasar por aquí un pouco máis cousas que faltan. Faltaría eso, documental, longametraxe, mellor programa de televisión, mellor serie de televisión. Quedaríanos tamén mellor dirección, que faláramos. Agora feito o gravaio de documental.
a media voz. Matriuska. Dorocía Navila, tamén, coproducción con Deputación da Coruña neste caso. Nación, que está tamén onde participaba Mercedes Peón na banda sonora, está finalista. E Nación de Muchachos, Utopía ou Muerte. Estas dúas últimas tiñan participación da Televisión de Galicia. Pois sí, quedanos, creo que 4 polo... En este caso vai o mestre para... Nación. Pois mira, neste caso claro, Nación non sei agora mesmo se é da fábrica de tabacos que ahora ando aquí misturando. No, creo no. Bueno, en fin, eso, que foi eso tal. Estou me quedando aí con un pouco cara de póker eu agora. Nada, pois se vos parece, vamos facer unha pequena pausa que eu teño que ir aquí a boxes. En nada estamos de volta. Oditos, seguimos en media hora xa, apenas media hora estaremos con música en directo xa aquí máis a saco, máis desencadenados. Estarán tamén Pedro Brandariz, que estaba aí finalista con Serie Web, non pudo ser, pero bueno, que veña aquí a chorar un anaco. E tamén teremos a Elba Fernández, que foi tamén a que estaba finalista en música por Auga Seca e que o ano pasado levou o mestre Mateo Fábrica Pontesa, vale. Que le fui xa música de Hierro o ano pasado, que nese caso sí que levou o mestre Mateo por esa peza. E nada, deixo vos aquí un momento para separar un lembramento de que xogos de kart hai, porque igual vos non sabedes que hai xogos de kart, pensad que non hai xogos de kart. Iso é unha cousa bárbara de ver. Así que repasemos. Tenemos os Mario Kart, que van polo número 8, número con personaxes de Mario. Temos os xogos basados na franquía Crash Bandicoot. Temos 3 xogos baseados nas franquías de Sega, principalmente en Sony. Temos o Diddy Kong Racing. Temos o xogo da franquía Bomberman. De Final Fantasy temos o Chocobo Racing. Mega Man tamén ten o Mega Man Battle and Chase. Tamén personaxes da compañía de videoxogos Konami no Konami Crazy Racers. O Banjo Pilot, con personaxes do Banjo and Kazooie. Mondation Races, que era o xogo que quería ser como Little Big Planet, pero en karts. E logo temos o Little Big Planet Karting, o Pac-Man World Rally. Seguimos as series, temos o South Park Rally, o Digimon Racing, uns cantos de personaxes de Disney, con Mickey e Mickey, dos Looney Tunes que van en foguetes, hai un de Nickelodeon cos Rugrats, hai outro de Nickelodeon con Bob Esponxa, hai outro de Nickelodeon con Bob Esponxa e outra xente, hai un de Cartoon Network, que xa non me preguntades quen saía aí, hai un dos Teleñecos, Muppet Race Mania, hai un da peli de Madagascar, outro de Toy Story, outro de Angry Birds, como non de Lego Racers, un dos M&M que derrítense na tua boca e se os pos preto do tubo escape, o Star Wars Super Bombard, que ollo, non é ese das vainas que estaba ben, senón un en plan con cabezóns, un de caricaturas de corredores da Fórmula 1 e ollo que ata temos el Chavo Karting. Sí, estades no certo, é un xogo de karts da serie de El Chavo del 8. E por último, o único que ten sentido de todos estes que falamos, que hai un xogo de karts baseado nos autos tolos. Ese sí que ten sentido. Xa estamos de volta aquí. Efectivamente, perdoa. Aí está, eso. Que, claro, Viciado Feliz, claro, chegou. Porque, claro, Viciado Feliz non se enterou da movida que houve, porque él está aí no Mediterráneo, tan cómodo, e non ve aquí as movidas que pasan na televisión galega. Pero bueno, eso xa outro día. Pero efectivamente, cá para ti, benvido tal. E imos agora xa con interpretación masculina protagonista. Está Monti Castiñeiras, está Tito Asorei, que é o director da gala. Ollo aí, que aí pode haber un pouco de tal. Deixeime dous máis. Bueno, situar a xente, por exemplo, el Viciado Feliz. Que son os Mestre Mateo? Pois como unha especie de os Goya galegos. Así que hoxe estamos aquí facendo tal. E levou o premio, pois como teño isto en mute, pois non sei que levou o premio. Este señor xa subiu antes. Pero ahora mismo me enterarei se non me lo dicías antes polo chat. Vale, Morris. Por Ons, entendo. O sea, xa que ante a pregunta, gañará Ons ou gañará Asías
mentiras en número de mestres Mateo. Gañará on. Pois gañou Ons. Neste caso, Antonio Durán Morris. Imos recuperar aquí outra vez o fío aí cos gañadores. Sí, os autos locos creo que houve 2 en Dreamcast que comentabas aí, Viciado Feliz. Entón, eu creo que agora mesmo, se non teño mala memoria, creo que só quedan 2, ou estou trabucado. O sea, queda dirección, queda fotografía, pero se deu... e queda serie. Quedan 4, quedan programa, quedan serie, quedan dirección e quedan a película. Así que estamos xa cos 4 grandes premios. E mentres tanto, pois creo que van a tocar aquí os cantos temas. Non sei se van a interpretar pezas da banda sonora. No, están cantando a banda sonora de Titánicas de Vacas. O sea, a melodía de My Heart Will Go On, pero non, iso non vai por aí. Pois nada, imos, ahora sí, imos repasar o que me propuxo por aí Farum, que era facer a banda sonora de Sálvora, o sea, perdón, da Illa das Mentiras, que se chama Álvora, jolín, mostou, Sálvora. Estamos gritando aí en baixiño. Vale, cantando de Sálvora. Pois eu, a ver, como... Mira a ver se anota a letra, Farum, anota a letra. Que agora xa puxen a mute para escoitar Sálvora eu. Se me gusta o cine de terror, pois está ben, sí. Isto como todo, se fai ben, sí. Hereditary, por exemplo, está guai. Rec, pareceme un moi boa peli. A ver, repasamos a letra. Isto era mellor que fos anotando aquí, pero... O silencio... Gardoador. Ador. Fundiuse carea. Enganchando unha leve lembranza. Que marmulla no fondo do mar. Fai unha variante, a nobre marea. Sí, pero os acordes son todo o rato o mesmo. Estou aquí pasando para dentro un pouquiño. Sí, pero creo que os acordes están todo o rato. No, en esa parte igual varía un pouquiño. Pero bueno, en fin, quedamos cada estrofa que é máis bonita, creo. que o resto. A ver con que siguen de Vacas. A ver, podo escoitar aquí un pouquiño. Vale, xa están con Joe Williams. Con ET. Cando pinchei. Ska. Moi ben. Ai, as de Vacas, a ver se estramos un día aquí ao Recuncho, que eu creo que dan show. Non, bueno, a cantar casi mellor que a min que veñan, pero bueno, tamén por o tema de videoxogos que son, mira, están por Mecano. Se están facendo unha especie de resumen do cinema galego, entendo, non? Con 4 planos xa tes unha peli de meigas. Sí, está ben. Está con... Esto é fillo de... Hijo de la Luna, non? De Mecano, sí. Están aí con revistas, con apoio visual, digamos. Isto como agora que me sacaría as carátulas dos xogos. Pois basicamente o mesmo. A nivel de realización, vai por aí. Ai, Lois Patiño. Fillo. Ostra, veña. Como é ese de... ¿Será así, Fillo de la Luna? ¿No? Non é así, pero bueno, ten un aire.
Ahora está con What a Feeling de Flashdance. My Film es en vez de What Filming. Pues nada, imos monternos aquí. Mientras acaban de cantar aquí unha, imos cambiar aquí o... Xusto agora rematan. Non sei se botar aquí un pack, mandar a tempo. Imos intentalo. Marta Larrarde e Miguel de Lira, que sempre, digo, non lle parece mal que che digan que de Liras, Miguel. Pois non. Este chiste nunca se fixo sobre Miguel de Lira. El segundo nunca escoitou. E nada, están aí saudando. Mentras imos botar aquí unha partida rápida. Isto é a novo cinema, nova realización galega. Ui, que están quedando Spice Girls. Spice Girls, eso está guai. Say that you wanna me. Say you'll be there, eso se chama. Que teño que cantar o Guachu Wichu primeiro e logo xa me sai o nome da canción. Imos ver, dirán antes o finalista ou perderé antes. Esta é a proba de agora. Xa estamos aí con promo de cuñados para o ano que ven. Que pelio. Bueno, perdón, é que tienes Camposancos e logo está Brais de Camposino, que debe estar xa ca torta de nata ou isto que estaba aquí facendo, non? Logo miramos a ver que... Podemos facer vídeo reacción de tal. Vale, que me fui a comer aquí un Pac-Man e xa me pillaron. Bueno, en fin. Mentres tanto, venimos cas finalistas a mellor dirección. Está Alfonso Cerrado de los Zaporóns, Fon Cortizo por 9 fugas, Lois Patiño por Lúa Vermella e imagino que Illa das Mentiras é o que queda, que ven sendo Paula Cons. Pois imos ver que pasará. Gañará Ons ou gañará as Illas das Mentiras e gañou a Illa das Mentiras. Gañará Ons ou gañará... Pois teño, gañou Cons, Paula Cons, pola Illa das Mentiras. Pois estaríamos un 7-5 agora mesmo. O sea que, ao final, son xa calquera das dúas levo un mérito, porque non é que se vaya ninguna de balde realmente. Tiñan 13 candidaturas, unha 12 a outra, e ao final, pois, máis ou menos, cada unha está pillando, pois, casi un 50% do que optaba, así que... Claro, é o que acabo de decir, gañou Cons. En canto a pregunta, el Viciado Feliz, que está aquí no formato entrevistas, que él tamén fai entrevistas, fai entrevistas e incluso fai remakes de entrevistas, que eso me petou a cabeza outro día, que hai un remake. Ese xoguei o Puyo Puyo Tetris, non, xoguei o Puyo Puyo... Cal é o que hai? Que Puyo Puyo 2 ou algo así, bueno, o que hai para Switch, pero que non tengo de Tetris, creo que Puyo Puyo... Tengo Puyo Puyo 2 ou Puyo Puyo 1 e non sei que máis. Pero dalle F5 aquí... Farún, dalle F5 ao Twitch, que vou máis adiante, que non teño tanto retardo que estou vivindo. Nada, pois en este caso segunda directora. A primeira foi... Non lembro agora. Foi por a curtametraxe de animación, creo. Bueno, non sei se é o caso. Ten a primeira muller directora que leva o Mestre Mateo. O sea, por mellor longametraxe. Así que, bueno, en calquera caso, pois eso, abrindo camiño. Pois mentras anuncian o seguinte premio. Tamén un toquecín aí, eu creo que tamén, que non se informamos máis sobre o tema de xénero, que é un mensaxe que vale sempre, pero non sei se vai un pouco con dirección tamén o tema este que comentábamos antes do Land Rover.
Home, graciñas, Farún, por facer caixa. Esa miña estrategia, dicir, refrescade. Imos agora con mellor programa de televisión. Ollo que está Cinefilia. Isto é o que era de Telemiño, verdade, Farún? Cos pés na terra, sería outro dos que opta. E os castros. Perdón, e os castros non, ainda me queda outra. Segredos desmontando Galicia. Que se non lembro mal foi o que levou o ano pasado. Se non polo menos levou en realización. A mí me parece unha pasada o que é o tema da recreación 3D. Tal. Cinefilia, ui, política, isto é política. Non digo que sexa mal programa, para nada. Pero o que falábamos antes, política. Porque se dis que entrevistou a todos os de tal, digo, pois isto coñezo, jolín, este sei o que fai. Non vais decir máis. Sí, a ver, modesto era 20.52 e non son moitos programas. A ver, isto ao final tamén é un curso de popularidade. Eu se é como vai. Hombre, pode haber casos non hai pode haber casos moi sangrantes, tal, porque hai que decir, quen queres máis? A Morris, a Miguel de Lira ou Luis Tosar, creo que estaba o ano pasado. Pois, a ver, aí nuevamente sí que se entra máis na obra, pero tamén por cosas coñecidas. Pero en cousas que non se coñecen tanto, e dísme ti, programas de televisión igual se coñecen, pero tampouco son os programas igual que teñen máis audiencia, que é unha cousa que hai que separar da calidade, que non ten que ver, pero sí que igual chega menos xente que o que chega, pois, é un Luar, un Land Rover, cousas de prime time case fixo, un bamboleo que vai, un bamboleo que hai hoxe a noite. Pero bueno, a ver, a mí me parece tan importante que mira, que non sei cal o número de programas que non sexan da TVG que apareceron en programas de televisión. Quero dicir que tamén é importante que apareza no mapa outra serie de produtos audiovisuais que se fan. Non falo agora do Twitch, pero tamén deberían. Eso xa sabemos. Oxe, sería a mellor realización caótica. Pois nada, quedan os dous premios. Neste caso sería o de mellor serie, que imagino vai ser agora, e despois mellor película, e despois xa a romería. E nada, mentres tanto aquí recibo no WhatsApp algunha foto interesante dun gato, moi ben. E imos xa, eso, a mellor serie, que neste caso Auga Seca, El desorden que dejas, Néboa, que saiu en televisión española, e O sabor das margaridas, temporada 2. Si, programas galegos que non se emiten na TVG. Por exemplo, cando había V Televisión ou televisións locais que teñan licencia, pode haber programas aí chulos. Series sí que, claro, o ano pasado gañou Hierro, por exemplo, que para Movistar Plus, onde que me irán de parte do equipo de galego. E serie vai para Néboa. Pois mira, xusto, unha que serie neste caso de RTV e Voz Audiovisual, que neste caso emitiuse na 1, en la 1. Bueno, unha cousa tamén que non xa estaba comezo explicando aí mecánicas do mestre Mateo, en plan que obras entran en cada ano e todo isto, que isto é unha cousa que se ve, o sea, miras as bases dos mestre, de fora de Galicia o que está pasando con series. Con series agora mesmo, si xa o que comentaba antes, o ano pasado sí que temos iso de o caso de Hierro ou o que me chocou moito foi o ano pasado, sí, que non se presentase Fariña. E eu non sei ata que punto, porque en principio as bases creo que che pide unha porcentaxe do equipo ten que ser galego, ou que a peza está en galego, ou non me lembro a terceira condición, pero era como ter unha delas. E eu creo que o equipo de Fariña cumplía a porcentaxe de ser galego, sen embargo non se presentou, cal me chocou moito, porque sí que houve un bon o ano pasado. Sí que hubo moito boom con Fariña. En fin, imos a mellor película, que en calquera caso van 7 para Ons, 5 para Illa das Mentiras. Non vai pasar Illa das Mentiras, pero, bueno, é o gordo. Isto é o voto de
o grande, así que mellor película pode ser Arima, pode ser A Illa das Mentiras, pode ser Lúa Vermella, pode ser Ons, creo que son 4, non amplían aquí a 5 ou si. Pode ser que sí, eu aquí columpio, non, son 4. E o mestre vai para... Gañará Ons ou gañará... Foi para Ons. Pois 8 premios para Ons. 5 premios para Illa das Mentiras. Entón, bueno, estuvo repartido dirección para Illa das Mentiras, para Paula Cons, para isto. Sí, pero Fariña, o sea, eu lembro, non sei se igual estou mezclando ano pasado con Fai 2, pero sei que é un ano que cando tiña que ter presentado non entrou. Digo porque máis ou menos o proceso de presentar candidaturas sei como vai. Polo xeral, hasta incluso ás veces se lle escola algunha cousa rara ao filtrar. Pero que me parece moi raro que non presentasen serio, porque eu creo que o tema do porcentaxe de equipo que ten que ser galego, eu creo que eso tiñan, porque era unha produción de Bambú, se non lembro mal, que aparte que eu coñezo xa non os actores que me irán de parte eran galegos, senón que gran parte do equipo técnico sei que son galegos, porque coñezo moita xente que estivo facendo aí curry con Fariña. Entón, claro, chocoume moito, porque claro, a nivel tamén mediático chegou nun momento que lleve entre o tema do secuestro do libro de Nacho Carretero e todo isto, o raro que non tivese máis pulo, pero bueno, en fin, que llevamos facer? Así que, pues nada, actualizamos aquí o marcador. En este caso, leva Ons, en este caso Maruxín da Film Company, bando aparte e coa participación da TV de Galicia. Serie levou no Néboa de programa Cinefilia de Telemiño, que isto é un pouco quizá máis sorpresa. Sí, claro, é un caso que me chocou no seu momento, pero bueno, levou no Hierro, que tamén parece, nese caso, bueno, tanto Fariña como Hierro sí que vin, non a segunda temporada de Hierro aínda, pero pareceme produtos moi interesantes os dous. Fariña ten o problema de que iba para un medio comercial, como, o sea, unha cadena generalista, que polo xeral pide certo ritmo tamén na ficción. Eu creo que tamén en algún momento viuse un pouco apresurado. E logo igual tamén adaptar un libro tan longo ás veces é complicado, pero Hierro ten un pouco máis de liberdade. E nada, pois ata aquí os Mestre Mateo que pechan. Así que nada, imos ir cambiando o tinglao. Pechan de Vacas. Nos o que imos facer agora, creo que vai cantar agora Lucía Veiga, que tamén canta. Podela ver facendo coros con Black. Non sei se van cantar do Xabarín. A ver que vai cantar, que tema vai cantar. What a feeling, outra vez. O que lle gusta a Lucía Veiga poñerse a cantar, Outro día tamén a chamamos, a ver se volve por aquí. Pois nada, imos agora. Sí, que Lucía canta. Lucía estou pensando, Lucía creo que está Lucía canta no disco de Día ao Verano. Estou pensando agora. Lucía vai cantar no disco de Día ao Verano, aí facendo coros. Bueno, pois nada, imos primeiro facer o encargo de Farún. Sí, o encargo de Farún, vamos chamar así. Entón, primeiro vou facer é quitarme de aquí en riba a de Vacas, disfrutar da canción, que está ben, está aí pechando. Pero non xa aquí, vámonos do tema de Vacas. Ímonos xa con música. Se me permitides... No, creo que xa vai haber un chío agora en breves. Así que nada, ahora sí, comezamos con momento musical. Dios, teño aquí un rollo montado.
gañará Ons. Bueno, fora. Así que imos escoitar así en baixiño a de Ons. Agora sí que imos sacar do tirón e facer así un apaño co tema de Ons. Logo reviso a música do telexornal. Que espérate, vou comezar agora. Que bueno poñer aquí. Espérate. Ou van meter publi agora. Non están cos castros agora. Pois nada. Agora non, cando empece o telexornal logo reviso, senón que tampouco debe ser moi difícil encontrar un telexornal, non? Digo eu. Imos facer a de Ons. Escoitamos aquí un pouquiño. Vale, pois o que vou facer? Ahora que teño a base clara, vou gravar a base e logo intentando escoitar ao que di o que di Guadi Galego vou gravar por enriba, porque senón non o vou sacar nin para atrás. Entón, imos gravar un momento aquí a base. Non sei que foi secador. Secador non de secar cousas, senón de... Bueno, xa me entendedes. Temos a base xa. Así que agora, bueno, claro, a ver como cadro eu agora o play do Spotify. O que vai sair, espérate un segundo. O silencio gardouse coa dor, a dor fundiuse carea. Veña. Isto sería entón... O silencio fundiuse ca dor, a dor fundiuse carea. Vale, ahora vou ver a outra frase. Isto... Espera, enganchada na... Isto é gravar por fascículos, Fundiuse carea. Enganchada unha lembranza. Vale. Enganchada unha leve lembranza, hai murmurio no fondo do mar. Se carea. Enganchada unha leve lembranza, hai murmurio no fondo do mar. Que fixen a borrilla anterior? Dor fundiu e carea. Vale. Enganchada unha leve lembranza,
Hai murmurio no fondo do mar. O silencio foise coa dor. Fundiuse carea. Vale, xa temos aquí a base, moi ben, enganchada. Hai que chamar a Guadi, sí, para que me denuncie. Moi ben, bueno, o dito, deixado un momento, mentre temos a base aquí montada, vou anunciar aquí no Twitter que imos comezar agora xa con isto da música, porque a xente tamén igual quedou abraiada cos meus coñecementos do visual. Poñernos a falar aquí de Telemiño. E vou dicir ao señor Twitch que cambiamos a facer música. O silencio foise coa dor. Fundiuse carea. Que bonito isto. Enganchada unha leve lembranza. Hai murmurio no fondo do mar. O silencio. Que bonita, é moi melancólica, Un pouco tamén como en Anastasia, a peli esta tal. Unha vez en decembro. Si teño susurro, teño moita cousa. É o silencio. Vale, entón agora imos a... Vamos aquí a xustear. Espérate que non me chega o cable. Vamos a xustar o piano. Boas Islax. Mira, estamos aquí cantando banda sonora, canción principal de A Illa das Mentiras, interpretada por Guadi Galego e agora por un señor que fala por aí por debaixo. Vale, entón imos xogar un pouco aquí a ver un pouco que podemos facer. O silencio foise coa dor. Fundiuse carea. Enganchada unha leve lembranza. Hai murmurio no fondo do mar. O silencio foise coa dor. Fundiuse carea. Enganchada unha leve lembranza. Hai murmurio no fondo do mar. O silencio foise coa dor. Fundiuse carea. Facer aquí un colchonciño. Enganchada unha leve lembranza. Hai murmurio no fondo do mar. O silencio foise coa dor. Fundiuse carea. Enganchada unha leve lembranza. Hai murmurio no fondo do mar. O silencio foise coa dor. Vas Ragnarok. Fundiuse carea. Vale, hai que buscar un baixo agora. Enganchada unha leve lembranza. Hai murmurio no fondo do mar. Máis suave que iso, máis suave que iso. O silencio. Deixa un momento que mentras lle digo aquí a Twitch unha cousa. Oye, Twitch, unha cousa, mira. Bora facer música. Enganchada unha leve lembranza. Hai murmurio no fondo do mar. O silencio foise coa dor. Fundiuse carea. Enganchada unha leve lembranza. Hai murmurios no fondo do mar. O silencio foise coa dor. Fundiuse carea. Enganchada unha leve lembranza. Un baixo para facer aquí. Hai murmurios no fondo do mar. O silencio foise coa dor. Fundiuse carea. Enganchada unha leve
silencio se cuadros fundiuse carea enganchada unha leve lembranza hai murmurios no fondo do mar o silencio se cuadros esto lo voy a acelerar, esto lo voy a meter ahí se carea enganchada unha leve lembranza sí, claro, a otra opción sería pinchar a Camposino. Temos que mirarlo de... Tal. Que tal? Queimou a cociña xa? Ainda sigue, non? Da ciñas Marta pola raíz. Acabo de ver por aí o aviso. Fundiuse carea Vale, imos agora como... Temos isto de Guadi Galego, non? Sometimes was afraid, I was petrified. All the time I can spend so many lives we survive when a stranger silencio se cuadros que galego chantan de luego así fundiuse carea no la letra de We Survive enganchada una leve lembranza silencio se cuadros fundiuse carea enganchada unha leve lembranza hai murmurios no fondo do mar At first I was afraid, I was petrified kept thinking I could never live without you by my side But then I spent so many nights thinking how you did me wrong And I grew strong And I learned how to get along I just saw back from outer space I just walked in to find you here with that sad look upon your face I should have changed that stupid lock I should have made you leave your key If I had known just for 1 second you'd be back to other me Go on, no But walk at the door Just turn around one time Cause you're not welcome anymore Wasn't you the one who tried to hurt me with goodbye Think you're crumbled You think about and die O silencio se cuadros fundiuse carea enganchada una leve lembranza Hai murmurios no fondo do mar silencio O que pidades, Ragnarok Outro día fixemos Dragon Ball GT e Sailor Moon, por exemplo Bueno, colouseme aí unha cousa O silencio se cuadros fundiuse carea enganchada unha leve lembranza hai murmurio no fondo do mar o silencio se cuadros fundiuse carea enganchada unha leve lembranza hai murmurio Sí, que meternos se me meto ahora con Ableton Live no me da cabeza. Muy bien, estemos aquí. Esto sería a base de aquella manera de... ¿Cómo se chama o tema? Non sei o que estou cantando. Sálvora, da banda sonora de Lle das Mentiras de Guadi Galego, Pedro Pascual e Pablo Pascual. Pascual e Guadi Galego. E agora vamos buscar aquí unha cousa máis. Demasiado Final Fantasy.
Juan Pardo Bertín bueno, Juan Pardo non se pode mentar, o paso xa mentei dos veces. Non quedou moi ben acelerado este, pero bueno, en fin. Nothing but the fry, keep thinking I could never live with. Oye, esto que moi rápido agora. Muñeira, que foi que gañou o videoclip. First I was afraid, I was petrified. Keep thinking I could never live without you by my side. But I spent so many times thinking how you did me wrong. I grew strong and I learned how to get alone. I went so back your other space. I just walked in, you find your way with us. Look on your face. I should have changed that stupid law. I should have made you leave the key. I don't know for sure. You're big about to bother me, so go on now. Go back the door. Just turn around my side, cause you're not welcome anymore. Sí, ahora comezo, Mariña. Un segundinho. Luego revisamos un Mestre Mateo. Uy, que non teño nada claro de tempo. Bueno, esto sería un pouco a melodía de cousas. De cousas, sí, de cousas é o que está falando o chat. De cousas non, de Guadi Galego. Non sei se aquí, a cabeza non me vai ben. Enganchada unha leve lembranza. Hai murmuri no fondo do mar. O silencio. E xa está, e vai co silencio así. Bueno, isto foi unha cousa así en cargo daquela maneira. Vale, entón recopilamos cousas que temos por aí. O primeiro, en non moito tempo, nalgún momento, tenemos aquí unha charla conversa un momento con Pedro Brandariz, flagrante finalista por Mataría. Como vedes, a xente de Radio Xe creo que non gañou ninguna. O sea, que aquí tiña falado un pouco de eso, se pasaba aquí en Manacao, non gañou ninguna. Non pasa nada, que a cousa botar aquí o raro, pero tamén ser finalista xa carai, Pois nada, o que siento imos facer un repaso ca música do telexornal. Entón, se alguén por o chat me pode tararear a música do telexornal, senón agora me lo escoitaba un pouco abaixo. Isto, a ver alguén que o subía ao YouTube, en plan, sintonía telexornal. Bueno, si, sí, subiron a do ano 2002, a do 2006. Vou entrar en CRTVK. CRTVK, G24 Noticias. G24 Noticias deixame ver o informativo. Vos que andades máis pola página de TVG? Non? Por qué? Non? Sí, reparto de premios, tal. Vale, onde se ven onde se ven os programas? Mira, cambioche. Mira, como non a teño ahora mismo na memoria e non do atopado, vamos a perder aquí moito tempo e xente está aquí pasando graciñas por pasarvos. Vamos a facer unha cousa un pouco máis rápido. Que entón, vou precisar un bombo. Entón, vamos a sair aquí. Creo que teño un bombo por aquí. Isto que tempo vai. Ta. Pois xa estaba ben de tempo. Bueno, temos este bombo. Un nada rápido, pero valme. Para agora vai me vale. Entón, imos montar unha base informativa, ainda que vaya bombo a negras, pero bueno, base informativa, pero xa con estos titulares, non a ritmo. Entón, imos facer un resumo da gala de todos os premiados. Entón, claro, eu agora mesmo teño unha idea, pero tampouco teño moi claro cal é a súa
armonía nin nada, pero bueno, ímoslo sacando agora así en breve. E mentres deixo vos aquí á esquerda para que vexades o que imos ir narrando. Isto é audiovisual puro e duro. Veña, bombo, esas festa aí. Veña, co bombo aí, veña. Entón, imos buscar aquí un piano. Bueno, non un piano, ten un piano con cordas, pero tamén me vale. Porque os pianos teñen cordas tamén. No, pero non hai piano. Agora sí. Creo que era unha cosa así. Veña un groliño que me pide aí Javier. Ai, veña, sí, que está, de volume está ben. Que agora cambiei aquí de sitio. Estou volando en rito. Veña, imos gravar unha base. Cantos compases? Veña, carro, veña. Entón, paramos aquí. Debería aguantar esa corda todo el rato. Ya que ahora vaya boga. Era esto. Ahí está, veña. Bueno, esta non era. Cascada non sei tocar, caderita tampouco, pero en fin. E tinha pezoño outra vez, veña, vou darle aquí con tempo. Moitos xa recoñecedes, non? Aí estamos, veña, pois imos facer o repaso. Paseime co látigo. Tan tan tararán tan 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 tararán. Veña, vimos se pillamos a melodía. Non tería un piano aquí ou que? Moi ben, benvidas, benvidos. Imos repasar o que pasou na gala dos Mestre Mateo de hoxe. Isto foron os premiados.
a mellor longametraxe foi mellor serie de televisión Néboa. Mellor programa de televisión Cinefilia. Gústame o cine. E cal foi mellor dirección? Paula Cons, Illa das Mentiras. É para separar, vale? Seguimos repasando o que pasou na Gala dos Mestre Mateo. Imos agora con outra candidatura. Cal foi a mellor interpretación masculina protagonista? Foi Durán Morris, o cuñao de Platos Combinados. E cal foi mellor documental? Nos. Perdón, nos non. Foi Nación Film, perdón. E cal foi mellor dirección de arte? A Illa das Mentiras con Antonio Pereira. E cal foi mellor curtametraxe de imaxe real? Xoves de Comadres. Digo así curta porque curto, vale? Sí. E cal foi mellor interpretación femenina protagonista? Melania Cruz, Melania Cruz, Melania Cruz. Seguiremos informando. Seguimos repasando o que aconteceu na Gala dos Mestre Mateo. E quen foi quen mellor o montou? Ons por Fernando Alfonsín. E cal foi o mellor son? O silencio. Non, foi David Machado, que estaba nomeado a todas, pero pois daronlle por la na que estaba facendo. Sabes cal era? Era Ons. E seguimos. Despois de son temos unha que rima. E de fotografía, cal foi a mellor dirección? Pois tamén Ons. E quen foi mellor comunicador? Rodrigo Vázquez, que anda aí, Rodrigo Vázquez, que anda aí. Cal foi a mellor dirección de producción? Tamara Soto con Ons. E ti dirás, e que iso de dirección de producción? Eu digo che, veña ese piano. Tiña que haber o corda aí. Esa pezuña aí que se non te ven, Seguimos. Que foi a mellor serie web? Xan, de Lucía Estévez e Miguel Canalejo. E cal foi mellor guión? O de Ons, con Alfonso Zarauza e Jaione Camborda. Cal foi a mellor interpretación feminina de reparto? Foi a de Marta al lado, que está ao lado en Ons, que é unha illa. E cal foi mellor realización? Pois Marcos Estevo, Diego Guerrero, Mónica Aries cos pés na terra. Todo rima con Ons. E cal foi mellor videoclip? A muñeira de interior. A Mureina de Interior de Boyaca Costova, dirixido por Xaime Miranda. Logo podemos intentar sacala a canción de Boyaca Costova. Pegamos unhas coitas, a ver que pasa. E antes de seguir, un pouco de piano.
Estou practicando do mimo. Quedan unhas poucas xa. E cal foi mellor bestiario o da Illa das Mentiras que fixo Eva Camino, Nino, Ino. E cal foi mellor curtametraxe de animación, vedes como rima? Pois foi Carne, da Habano Producións. E cal foi mellor anuncio publicitario Desde o mar, de Juan Galiñanes e Caico Studios. E cal foi mellor música original? Pois a que fixo orquestra Fugaz de Improvisación, 9 fugas, como eu estou improvisando aquí, pero malamente, porque eles tiveron un pouco máis de tempo, porque logo era unha película, entón non era tan improvisado, porque na película unha vez que o grabas, pois xa queda aí, entón, bueno, non sei como foi a cousa. En fin, e cal foi mellor maquillaxe perruquería? Pois Raquel Fidalgo e Patricia Vilela con a Illa das Mentiras. E rematamos ca mellor interpretación masculina de reparto para Milo Taboada, Illa das Mentiras. Comezaron moi ben. A cousa é: quen gañou? Pois con 8 estatuillas. E 5 para a Illa das Mentiras, entre elas direccións. E sabedes quen dirixe a Illa das Mentiras? Si, que levades aquí un rato, porque é Paula Cons. E ata aquí o repaso. Refrescarme, vou mirar o chat, pero de todas maneras intentad de refrescarme. Que cousas dixesedes por aí que estaban interesantes, que había unhas cantas. Veña, que vou aquí a revisar. A ver, había unha banda sonora por aí, cousiñas. A ver, que pedichedes por aí. La vida es una lenteja. Vale, Juan... ese señor que ten siglas de Parque Xurásico en inglés. Zelda por aí. Un Nord, sí, bueno, imagino que esas eiches de... Ah, bueno, claro, o plano que teño agora non se ve que é un Nord, pero é un Nord, sí. Perdón. E openers de anima non moito máis, por aí non. Ese ritmillo acelerado, si, non entrou moi ben. Non vos gustou de tarara polo chat, non sei por qué. Nada, estou vendo... Si, o do látigo fago despois. Nada, alguna cousinha máis, veña, vou ver. Estou aquí vendo o chat. Estamos sete agora mismo, moi ben. Pois nada, xa feito o repaso, imos deixalo aquí. A que lle damos agora? Mentras entra por aquí Pedro Bandariz, que ten que entrar por aquí. Veña, entrada aí ao chat, que lle empeza a dar caña ao chat. Vou, mentras a darle aquí un pouco máis de caña. Porque isto, claro, foise facendo de noite, e aquí a iluminación teña un pouco como cadrou. Bueno, está así íntimo. Os estou así con máis cara de enfermo que o fondo. Normalmente ao revés. Pero bueno, en fin. Iso, estou aberto ao chat a cousiñas. Se non vou tirar por algunha outra cousa. Para ver as cousas teño que facelo aí. Entón, vou aquí poñerme unhas letras. Correcto. Pois se non, mentres poñedes por aí cousas, eu teño aquí unha proposta dunha cousa, unha letra que montei. Non sei se algún daqui, dos que se sobre todo zona da Coruña, sabedes o que é o Parque do Pasatempo, que está en Betanzos, que é un parque de comezos, de finais do século XIX, o sea, finais do 1890 e algo, creo que e que está eso abandonado e ao final tuvo que pechar, porque estaba todo que saía por todos lados, en fin,
un percal. Entón, a movida, pois que agora parece que van a facer unha inversión aí, ou algo así, e entendín. Entón, a cousa é, primeiro, como podo facer para ver a letra así en grande? Bueno, isto vou pasar. Si, fago así, xa está. Total, non tengo máis cousas. Entón, imos montar unha base e imos cantar unha canción ao Parque do Pasatempo. Mentres non entre unha cousiña máis por aí, imos tirar con isto. Entón, imos borrar aquí o informe semanal unha última vez para botarla de menos. Suficiente, moi ben. Pois nada, borramos aquí todo o petate grabado. E vamos ir con un bombo, sí. Isto exactamente con que base poder... Que non lembro agora mismo como era a peza original. Isto vou poñer a 2. Leo vos polo chat, se que tedes alguna petición, adiante con elas. Mientras tanto, deixame poñer por aquí na pantalla a letra. Nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara. Pois concretade sintonía de tal cousa, ir soltando ítems, cancións, temas. Nara na na nara na nara na na nara. Quieren jiggy with it. Nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na. Agora sí. Nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara nara na na nara na nara na na nara Eso dos de Berto podemos miralo. Se algún escoitei o disco que ainda non o escoitei, escoitaría un pouco algún dos singles, pero polo xeo creo que non escoitei. Se des unha petición do disco, escoitámola aí un pouquiño, intentamos facer unha versión aí dunha cousiña. Vale, xa temos aí unha base sandonguera. Ok. Entón,
a cousa é comezar a rapear un pouquiño. Canción Street for Rage 1. Sí, interesante. Podemos ver se che ocorre unha fase en concreto. Probablemente o máis fácil se pilla un fragmento, pero bueno. Pues míralo, vale, temos aí Berto, me parece, Street for Rage. Se non parece ninguna cousa mellor, mirámoslo aí. E imos agora a facer eso. Imos falar do Parque do Pasatempo, este que está en Betanzos, que está pechado. E imos facer un pouco aí a letra. Deixamos aquí un momento o dos mestre Mateo que faga sitio. Hey, hey. Ei, xente, que tal? Aquí me presento para contarvos do meu pensamento, que o que está a pasar co pasatempo é un proceso bastante lento. En Betanzos é común o sentimento de que aquí pasa o tempo e todo segue igual neste monumento. A ver se o muda este acontecemento. Licitaron primeira fase, hai documento para recompoñer todos os fragmentos que ali tirou o vento dun sitio en silencio que parece un convento. Aínda que visto o ritmo toma asento, que a esta velocidade non perdes alento. No PSOE, caballero, pon o acento en que o goberno autonómico ten que estar atento. Dime ti en que momento abrirá o pasatempo. Non foi sen tempo que acabe xa este sufrimento. Por xa que non ten coñecemento de que é este parque, pois comento. Este lugar tivo seu nacemento pouco antes de 1900. Juan García Naveiras apogou este invento, no que recopilaba moitos elementos, como pirámides, murallas e descubrimentos. Un labirinto vegetal que se te perdes é un tormento. Chegou a ditadura, chegou o cemento, partiron o parque con pavimento. Chantaron unha estrada sen remordementos, o sitio foi quedando amarillento. No 86, o bo entendemento pasou ao Concello o seu tratamento, que o ano pasado tivo recoñecemento de ben cultural e puxeme contento. Cando abrirá o pasatempo, que non foi sen tempo. Como This is Lax, estarán no Parlamento. Dime ti en que momento abrirá o pasatempo. Non foi sen tempo que acabe este sufrimento. Oh yeah. Peña. A xente que escoitou cousas dos Berto decide cale a que agora intento e invento. Dice os que estades agora que escoitaches o disco dos Berto, con cal me atrevo, o cal intento. Isto é un tormento. Vale, veña, seguimos aí. Aquí en Recuncho Gamer, xa sabedes, nas redes sociais que tes aquí abaixo tamén podes comentar. Mentres tanto, e non creo non chegou Pedro Bandariz, non, en breve estará. Iso, das de Berto, Javier Balea, por exemplo, que estabas por aí preguntando. Igual, claro, igual estades vendo isto na tele e non é tan fácil coller o móvil aquí, veña, podes comentar, pero bueno. Se sabes algún disco, se non probamos co single, porque tampouco sei que sacaron a Son Goku e había outra antes. Todo neste nivel de entendemento. Ben, imos buscala mentras. Oh yeah.
canción. And the cherry tree. Vale, miramos a Son Goku ahora. Ese está, ahí estaría. Muy bien, pues graciñas. De Final Fantasy, sí. De alguna cousa, sí. Se me podes acotar ou algún tema en concreto, o máis seguro de onde podes sacar mellor vai ser do 6 ao 10, que os que teño así máis machacados na cabeza. Pero bueno, é todo pedir. Perdón, tanse facendo os vertos ricos comigo, que estou aquí xa dous anuncios que non podo saltar ningún. Este sí, o segundo sí. Moi ben, eso xa. Vale. Entón, a ver, como Son Goku. Non sei se poñela en baixo. Vou primeiro escoitalo un pouquiño e intentar sacar por aí. Sei o que Blink que ten. Vale. Tengo os mesmos acordes. Vale, tengo os mesmos acordes que unha de Daft Punk. Xa comezo así. Entón, vale, busca un sonido máis parecido que teñen por aquí. Que pode ser unha especie de... No, máis estos aquí. Pero con máis ataque. O do baile de FF8. Eso que é o vals ou é a canción esta que tiña a letra da Eyes on Me? Teño que mirar, Vale, vamos, estou aquí escoitando de Berto. Vale, o baixo é bastante doado. O baixo teño. Sería unha cousa así. Ui, dixe isto aquí montado. Vale, e o que sí, xa facemos colaboración co chat. Se alguén me pode poñer unha ligazón á letra, bárbaro, se non busco eu, pero así imos avanzando para que o proceso sexa máis rápido. Isto vai ser todo así colaborativo. Ah, bueno, está no vídeo de YouTube, xa teño aquí. Nada, non dixe nada. Nada, xa teño. O que pasa, o vocoder non o teño agora mismo posto. O que pasa, claro, a estrofa vou inventar moito a melodía, porque varía bastante. Imos ter a base e que a base xogamos. Veña, sube. E como Son Goku imos paseando na nube. Vale, veña, sube. E como Son Goku imos paseando na nube. Vale, entón, isto sería... Ostras, vale. Vou gravar o baixo primeiro, entón. Bombo que xa temos.
Esto sería 2. Esto sería 4, esto sería 4, esto sería 4. Ok, veña, a ver se sabe. Cousa así. Un pouco máis macarra quedoume, pero vale ben. Vale, e agora o importante é cando poño a lupear. Como vou lupear se non teño conectados os cascos onde me dá o tempo para lupear? Que senón, malamente. Imos aló. Decía que imos inventar un poquinho aquí. Aí, mira, este é. No. A ver, venga. Bueno, vamos a inventar esto aquí, creo que sí. Como Son Goku, é como Son Goku. Imos non sei que na nube. Vale, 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 oh yeah. Vou a escoitar un pouco a melodía porque non a lembro moi ben. Segundo. Por la hora de ir a casa, o teléfono soaba a ti diciendo que estabas enamorada. Sube. Oh, veña, sube. Veña, sube. Como Son Goku, vamos paseando na nube. Vale. Vamos a gravar esto. Vamos a gravar o retrouso. Entón sería unha cousa como... Veña, sube. Veña, sube. Veña, sube. E como Son Goku imos paseando. Veña, sube. Veña, sube. Veña, sube. Logo estaría guai meterlle unha melodía, unha cousiña de Son Goku, tamén. Imos paseando. Veña,
Vale, xa está. Entón, agora sí, co que temos, vou inventar un pouco a melodías e estrofas con o vosso permiso. Non sei se seguides aí. Seguides aí ou non? E agora o chat. Marchei. Caeu Twitch. Isto non é a prioridade que pasa, que cae Twitch mentre ando aquí pedindo. Ah, vale, sí. Como, non teño autotune? No. Isto tamén é a canción de Propere Gers con Xilias. Non sei se. Veña, estamos aí. Inventa aí. Pois veña, imos aí. Entón, isto sería unha cousa que comezaría tal que... Eu son Ferto con F, porque os restos están pillados, vale? Aquí, desde Recuncho, cando son as 9:09. 9:09 rima 9 con 9, hey! Todo o tempo que loitei, mami, así non valeu pra nada. Pasei a noite pensando en ti, eses bicos de madrugada, comendo choiva para verte, sí, polo Obradoiro indo a túa casa. O teléfono soaba e ti dicindo que estabas namorada. Veña, sube, veña, sube, veña, sube, e como son Goku imos paseando. Veña, sube, veña, sube, veña, sube, e como son Goku imos paseando. Veña, sube, veña, sube, veña, sube, e como son Goku imos paseando. Veña, sube, veña, sube, veña, sube, e como son Goku imos paseando. Veña, estaba todo tan raro así, e de repente ti entraches como un tornado, sí. Non te vayas de aquí, todo o que fago estitas doado, e se ti non estás o que fago é secundario. Dis que isto é raro, sonrindo como a parvos, conectando creamos un mundo no que estamos os dous. Oba, que calor neste colchón. Fora chove, mais nós por sorte aquí temos o Twitch en galego. Remoloneamos até que se volte ir o sol. Só un capi máis e vemos que vemos. Veña, sube, veña, sube, veña, sube, e como son Goku imos paseando. Veña, sube, veña, sube, veña, sube, e como son Goku imos paseando. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, sube, veña, sube, veña, sube, veña, sube, as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. Benvidos os que vides de facer postres con Brais Camposino. As bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón.
Boas xerxes da envidia que acabades de chegar. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. Veña, sube, un gran misterio, unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Veña, sube. Gracias por recomendación. Estuvo chula, creo, creo que estuvo bonita. Se alguén dai saca un clip e yo manda a Berto, senón se yo mandaremos. Por se queren meter aí a outra. Veña, sube. Xa veis aí recomendacións con interés. Veña, sube. Alguna petición máis? Veña, andaban por aí unha cousa de videoxogos, pensei que é unha outra cousa distinta. Panic Station o problema que ten é que non se pode lupear moi alá, pero bueno. Veña, sube. Veña, sube. E como Son Goku imos paseando. Cal é outra cousa que dixen por aí? A ver, que estábamos aí revisando o chat. Se non volvede a pedir, que tamén igual que a pediu. Xa subo, un segundo. E como Son Goku imos paseando. Veña, sube. Unha de Muse, vale. Veña, sube. E que se lupea de Muse. Veña, sube. E como Son Goku imos paseando. Veña, sube. Bueno, graciñas a Brais, agora sí, que non sei se me entendeu mentras cantaba e berraba por aquí. Veña, sube. Espero que o postre todo ben, que non houvese que chamar os bombeiros. Veña, sube. Final Fantasy VIII, Street for Rage 1. Veña, sube. Tamén. Veña, sube. Ragnarok pregunta... espera, a ver. Imos ver. Veña, sube. Intentade poñermo antes, en vez de un ligazón teño que entrar. Cineclub, Butaca 99 e non sei o que é realmente. O sea que se non está. Veña, sube. Veña, sube. Veña, sube. Nada, pois xa mirarei eu. Espera, Farun, queres fazer o clip? Veña, sube. Preparados o clip en 1, veña, sube. E como Son Goku imos paseando. Temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Temos que atopar boas Shakokin, as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Temos que atopar as bolas do dragón. É un gran misterio, é unha conmoción. Temos que atopar as bolas do dragón. Agora si rematamos. Graciñas Héctor Anjo e Xerxes polo seguimento. Benvidas aquí a Recuncho Game. É unha conmoción. Vale, entón espera, de momento que apago aquí a discoteca atrás, que de momento ainda non hai que abrir o pafeiro. De momento só a sala de concertos Recuncho. Moi ben. Isto é así como vai a cousa. Rine Gaudi. Gaudi galego. A de Gaudi galego pode ser interesante. O que pasa é que tamén ten estrofa, ten ponte, ten retrouso. Vale, odio eterno a Son Goku moderno. Odio eterno a Son Goku moderno. Bueno, xa está, xa pasou. Xa non sigo con máis. Xa. Se xa me di que non, pois non. Vale, pois non sei, por favor, os que estén no chat, volvede a repetirme algunha petición porque non me quedo así moi clara tamén que andades de último. Isto é un pouco, intentámoslo sacar. Eu esta de Son Goku non a escoitei nunca hasta agora. Agora se me puxen aí un pouco un ratiño e fomos tirando. Nada. No, pero é por a frase de odio eterno fútbol moderno, que é unha cousa que se soe dicir. Odio eterno Son Goku, entón seguimos moderno. Carmiña Bacalaura, Cats Godlin debe ser un pouco troll. Digo yo con cariño.
Porque eso, os acordes de... Bueno, imos tocar a versión rápida de Carmiña Bacaloura, vale? Como serían os acordes de Carmiña Bacaloura? Sería un pouco... Esta é a historia de Carmiña Bacaloura, a bacaloura máis feliz do lugar. Ela cantaba en riba dun carballo, como baila Carmiña, temazo de ida en vil. Mais ou menos así. E logo hai un momento que... Mentras Carmiña, o me toca todo el rato, me tra comido, non sei que me carato. Hai que ver que venga de afecto na tuñón, xe tiña e un modo sentir. Bueno, unha cousa así. Ai, bueno, básicamente, como... Acabo de lembrar, sempre nos matan de ataque escampe. Comeza co Super Mario. Caldo do Super Mario. Chegaste nun momento épico. Pois o de antes eu creo que estaba mellor, que vos digan os que están no chat, Lucía, pero eu creo que o de antes estaba un pelín mellor. Vale, ante a falta de idea puteada, a ver, decían por aí unha de Streets of Rage. Vou a poñer, aos que non a coñecedes moito, un videoxogo en plan coro de iglesia. Camela. Veña, sí. Camela, sí. Pero espera un momento que teño que buscando aquí información. Veña, Camela, xa. É que claro, se o fixo xa como era Maya, non? A Maya, sí. Deixa un momento. Bueno, sería cando zarpa o amor. Imos intentar traducir en directo así de malamente. Esto sería Epa. No, no, perdón. Pasa que logo cambio os acordes, para ver se topo aquí un sitio mellor, para mealo. E vamos a facer en plan tamén balada, super power. E logo metemos yo por enriba un Las do dragón. Igual todo non se pode. Vale, pues nada, ímosle ir aprendendo. Vou aquí ca chuleta cos acordes, pero bueno, esto a ver se coitan. Vou facer super melodramático. Vou me poñer reverb na voz, que queda moi bonito. ¡Ey! Hola, ¿qué tal, chicos? Soy Amaya. Os voy a cantar una canción que está basada en mi estancia en los tío vivos y los coches de choque. Vale, pero primero saber cal é a escala. Ben, ahora con isto xa imos tocar, veña. Veñas es chisqueiros. Que nos escoite Miguel Ángel. No, eso era outra cousa. Fai xa algún tempo que vivo sen ti e aínda non acostumo porque vou a mentir. Xuntos acordamos mellor separarnos. Oxe que? Oxe sei que non podo seguir así. Intentei olvidarte e non o conseguín. Cheo de lembranzas e todas falan de ti. A casa vacía, sen luz nin alegría. Estou morto en vida e sen ti non estás aquí. Perdón, que me acordé. Dime que sientes o mismo camino. Dime que me quieres, dime a mí.
veña ao chat. Hasta que non vexa un cando. Veña ao chat, hasta que non o vexa. Hai retardo, xa o sei. Veña ao chat. Veña ao chat. Veña ao chat. Cando zarpa o amor, navega. Que navega? que corte o río. Navega, cegase quen che leva o timón. E cando sube a marea do corazón, sabe que o vento sopra ao seu favor. Non podemos facer nada se por cambiar o rumbo que marcou. No, que marcou. No, esto está mal. Que marcou para os dous. Cando zarpa o amor. Deixade un momento que teño esa letra para facer a segunda estrofa. Aí está. Non sabes o difícil que chegou a ser estar sen o teu cariño, sen poderte ter. Canto te botei de menos. Mi niña de tus besos, por Dios. Mi niña de tus besos. De ti nunca me separaré. Esto suena un pouco chungo. Mira, xa vou directamente á parte bonita. Dime que sientes o mismo camino. Dime que me queres, dimo a mí. Ese chat. Isto de falar durante o concerto. Veña ese chat. Veña que vai. Veña que vai. Non sei que acordo eu aquí. Cando zarpa o amor, navega vento, non sei que do timón. E pumba, non podemos nen entre os dous. E sabe que o vento sopla ao seu favor. Non podemos facer nada por cambiar o rumbo que marcou para os dous. Un segundo que voy a lupear. Seguimos cando zarpa amor, porque non podes parar. Se zarpa amor hai que estar aquí todo o rato, non podes parar, porque o amor zarpa, pero donde hai patrón non manda mariñeiro, entón este tempo está mal. 1, 2, 3. Sentes o mismo camino. Dime que sentes o mismo camino. Dime que sentes o mismo camino. Dime que sentes o mismo camino.
Todos los raros fuimos al concierto de Gran Telepata de Dublín. Yo no soy fan de John Boy. Todos los raros fuimos al concierto de Gran Telepata de Dublín. Te voy a hacer bailar toda la noche. Nos vamos a Berlín. No quiero reproches. Am I flagging, baby? Crucifies my enemies when I'm trying to leave the whoa, am I flagging, baby? Crucifies my memory when I'm trying to leave y de facción de petición se seguimos aquí en Recuncho Gamer. Seguimos en Recuncho Gamer mientras... Imagina que me entrase agora Pedro Vandaliz e non me enterase. Non foi o caso, moi ben. Máis peticións. Quite os coches do pasado. Esa vai ser complicada. Se chama por outro día, que hai que prepararla ben. Que hai máis cancións que enrapo en riba deste, pero agora non caio. Tino Casar. A The Kid está moi guapa. Queres que miremos a The Kid? Ostras, que vai ser complicada, a ver si non paramos. Neck. Espérate. Laura no está. Laura se fue. Laura se escapa de mi vida. Y tú que si estás preguntando por Neck, aquí lo tienes en esta melodía. Oh yeah, oh yeah. No sé cómo sigue a letra, pero creo que téntame un pouco chunguele. E botaremos toda a noite un canto a Galicia. Hey! Vaya mashup, Dios mío. Bueno, quedaría así de momento o xa o... Vamos a este pianiño así bonito, íntimo. Que tal, como andades, reconcheiras, reconcheiros? Gracias a Aurelio polo suscribimento. Quedoume aí o chisme tapado. Que tal? Estamos a sábado, 10 de abril. Nin te cases nin te embarques. Tal vez la noche sea más corta, no lo sé. Bueno, ahora técnicamente sí, porque ahora xa pasamos equinoccio primavera, entón, bueno. Sí. Pois veña, o The Kid e los coches del pasado. Non sei, canta xente que está no chat, aparte de Sislax, Catche Hoddering, coñece esa canción. Se non, escoitámoslo brevemente. Pero que se non a coñecedes tamén, eu casi vos poño deberes para que coñecedes. Lucía Core xa está facendo toda a de Laura. Estupendo. Vale, pois imos escoitar un buquiño. Entón, espera un segundo. Estamos na mesma. Neste caso, teño ventaxe. Coñezo a canción. Outra cousa, non sei nin que acordes, nin que cousas leva, pero bueno. Estivo chulo. Que bonito, jolín, Camela, o sea, habrá moita risa, porque ao final a produción é como moi... Asociouse xa tanto ao das ferias, as atraccións de cando había festa en cada vila, pero colle esa armonía en melodía está bastante interesante. E agora creo que acaba de entrar en tropía. Espera un segundo.
Entón, primeiro vou ver se saco a base e logo xa nos metemos aquí en colaboracións polo chat e todo isto. Imos poñervos por aí o... Tin Camela aí. É que melódicamente Camela ten temazos. Isto se pode sacar de contexto. Entón, imos coitar aquí un momento da de Kitty los coches del pesado, a ver se os de Ladilla Rusa, que é o nome do grupo que interpreta. Pois non din copyright, pois non. Isto é só puro homenaxe, pero bueno, isto sabes como vai os algoritmos. Entón, autogiro nada, non fagades caso, que vos está sonando publicidade. De xente que eu estou dando pasta hoxe, efectivamente, ahora sabe un anuncio dun xogo que xa xogamos aquí tamén no Recuncho. Ahora vai. Vale, vai a de Ladilla, xa vexo que hai algúns que sí. Pois mira, xente que acaba de descubrir. Vale, e esta parte Espera, esta parte en concreto como é que é máis difícil, que ten varias partes, entón. Que esta parte complicada, esta parte vamos a saltar. Esa parte vamos a saltar. Pero que temos aquí, que non me dera conta, eu... Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Vale, pues sabendo que vale o que fixemos a Camela antes para o estribillo desta, pues, por retrouso, pues xa está. E que xa decido que me sonaba aquí unha cousa. Vale. Entón... Vale, imos buscar un baixo, entón. Xa ves que un baixo aquí ben macarra. Creo que aquí... Esto no me acarra. Esto es ruido. Uy. Deixou de soar isto. A ver se teño un pouco. Sí, hai unha cousa aquí que se está cortando. Non sei exactamente que lle pasa. Estou metendo moita caña. Sí, isto non está sonando. Bueno, teño que ver aí. Teñen que ir ao taller o teclado este. Veña, imos. Sacar. Cando monta a base. Veña. Cargámonos a Camela, xa non está Camela. Entón, este vai. Vale. Imos gravar o baixo. O baixo, o bombo. Quedame moi bestia, un segundo. Vale, isto sería unha cousa entón. Josema tenedor de Toño. Empecé por la segunda estrofa, pero eso da igual. Vale, vamos a buscar a letra. Useina. Bueno, pero non. Vale. Non. Non está aquí a letra. Letra. Ladilla Rusa, Kids, los coches pasado. No, traducila esta vai ser un volume que non, La fa mi. La fa mi. Vale, cando entramos así me poño a facer acordes. Letra, Ladilla Rusa. Vale, vou quitar o bombo que vou deixar. Vale, xa está a letra, vale, moi ben. Veña esas camelas por aí. Imos poñer aquí disco detrás xa. Como estades no chat? Veña, estades todos aí para facer o tío vivo. Turu, turu, turu.
coche pepino se conduce sin las manos. Tiene lucecitas y sonidos cósmicos y una voz robada que parece que te bajó. María, te está hablando. A ver, sí. Ah, sí, no hay que hacer. José María, chacho, soy el coche fantástico. Soy que te está hablando. Me llamo Kit. Kit, el coche fantástico. Me han diseñado y tuneado especialmente para ti en García de los Barros, provincia de Badajoz. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Paso en Renault. Segunda estrofa. José María, el coche bautizado, por redito sencillito y de su agrado. Y José María, el coche un bote de Brummel, Kit, Celta sin boquillas, Kit, olivas gazpachas, Kit, tráeme el farmatín. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. es padre Josema, tiene 2 retoños, una perra sorda y 3 o 4 matrimonios. Pero un dato clave y que sabía solo Kit es que por las noches José Maris Maribel. Nos hemos saltado un... Pero un dato clave que no salga de aquí es que por la noche José Mari es Maribel. ¡Chachón! Ay, ¿qué más? Pero no me gusta que bien. ¡Cachón! Dos tetas de espuma, Kit. Culo de goma, Kit. 3 bodas de plumas, Kit. Tan de Wonder Bra. Es que Maribel es una enamorada de los coches del pasado. Es que Maribel es una enamorada de cualquier maricona. A la veña. Vale, vamos a hacer una que va básica, aparte de esta. Así que un segundo. Un segundo que lupeo y de pensando máis canción. Es un enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Montamos armonías. Venga, Vale, un segundo. 1, 2, 3. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado.
Pensade que eu estou escoitando, apenas. Isto vai ser. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Zapatilla, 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 zapatilla. Enamorado de los coches del pasado. Pero mi Josema es un enamorado de los coches. Dime que pensas o mismo camino. Oh yeah. Dime que pensas o mismo camino. Everybody, dime que pensas o mismo camino. Josema, última. Dime que pensas o mismo camino. Cando zarpo amor. Esa estaría. Isto foi para non ensayar. Aplauso para Paula, que marcha por aí, facendo ruido. Non sei se entropía sigue por aquí, que andaba aquí antes. No, con tanta luz marchou. Bueno, daciñas aquí a esporádica, espontánea. Moito, o sea, ten mérito porque ela non escoitaba apenas a música porque teño que baixiña para que non acople, pero, en fin, que isto... máis mérito dele que o meu. Veña, vamos a parar aquí a luz de discoteca. Como ides? De momento... A ver, espera aquí un segundo. Conto vos a cousa. En breves... aquí está Pedro Andariz. Pedro Andariz, estás por aí, verdade? Que le vou ignorándote malamente. Efectivamente, está aí Pedro Andariz. Claro, claro, él está vendo que le vamos aquí feito. Di, pero este señor a que me chamou a min? Queres cantar unha, Pedro? Estou falando por xestos. Di que cara, sí. Agora mismo estaba pensando en eso. Así que, dadme un segundo que poña luz e imos facer un momento unha pausa. Mentras, se queredes facer unha pregunta aquí ao convidado, que xa acabo de dicir o nome, pero vou darlo así como máis secreto, dixade polo chat, e se tedes unha canción máis que queirades que cantemos os dous, ou eu só, pois está. Así que, moi boas, Pedro Andariz. Perdoa o tinglao que te teño aquí montado. Espérate un segundo que non te escoitan. Espérate un segundo. Estás muteado ti, creo. Agora sí, pero espérate un segundo que non te escoito. Pero é cousa miña, Isto é cousa miña. Un segundo. Vale, sí. Xa está. Pero mi Joseba es un enamorado de los coches del pasado. Qué temazo. Joder, qué guay, tío. ¿Qué tal? Pero vaya lucerío que tedes aí, Virgen de Dios, santísimo. A xente di, pero eso porque eres sodes gamers, non? Sí, único, bueno, non sei se tes, perdón que te interrompara, non sei se tes posibilidade de poñer cascos. Non teño non sei, non atopo cascos por ninguna parte. Pois se lle baixas un nadiño o volume para que non me volve de volta, digo tamén pola xente nos escoita. Eu máis ou menos xa me vou tolerando a escoitarme, pero E así que tal? Eu creo que é mellor. Sí, está ben. Teño que baixar o volumen de que do ordenador. Sí, do que estás escoitando ti. Sí. Por onde estás vendo os cascos? Ya está. Nada, sí, no, aquí un tinglao bonito. Aparte estas son, mira, estas aquí son novas que acabo de instalarlas así. Non iluminan nada, pero bueno, sí. Para dar o tempo na teu que catar. Bueno, se agora muteaches. Ahora estás muteado no stream ya. Aí está. Joder. Aí está. Hai máis luces aí que no Teatro Colón, carallo. No Teatro Colón. Por aí quería che preguntar, porque claro, estiveches na gala hoxe. Que nos estivemos aquí en modo remoto. Estou aquí no backstage. No backstage da miña puta casa. Bueno. Foron uns mestre Mateo atípicos porque, claro, foron ás 6 da tarde. Entón, saímos de día. É dicir, acabou a gala e ainda era de día. Eu ainda fun a andar un pouco. Así que mira como foi o tema. Non é a primeira vez que a xente remata a gala dos mestre Mateo é de día tamén, che digo, Está ben, pero bueno... Outro día igual tamén pero... Esta vez foi casi por en vez de por exceso, polo contrario, non sei como é, por falta. Pero bueno, nada, foi unha gala ben simpática. Vos estuvestes aí retransmitindo, non?
Estou facendo aquí unha cousa rara que a verdade non sei moi ben. Isto sabes toda multipantalla. Pois non somos o señor que comenta en plan, ajá, mira como vai e tal, pero con retardo, porque claro, estaba vendo polo streaming. Bueno, a xente estivo aquí por aí comentando, xente que vira películas máis que a min, co cal tamén axudou o chat, que isto xa sabes do Twitch, dos formatos indirectos, a interactividade está moi chulo. Nada, seguiremos cantando. Eu digo a xente, por se quere por aí pedir cousas, e logo pode unha base de algo, queres despois. Instrumental só. Sí, te pon aí. Senón non. Bueno, pero principalmente, ti hoxe fuche a gala porque estabas cun proxecto finalista a mellor serie web que é o de Mataría Microserie. Se queres, contanos un pouco de que vai a xente que poda estar por aquí polo chat agora mesmo que non te Pois coñece. nada, bueno, hai que decir que estábamos nominados, éramos finalistas e non ganamos. Como outra convidada que tivemos antes, a Irene Pin tamén de Amnesia, o sea, de series web, a cousa non chamara ou que ti dime, ano que ven chama a todos menos a min. Entón, así igual vai. Pois, sí, a ver, había moita competencia, pero bueno, o caso era estar aí, estar nominados, que se falara da serie, e tamén, joder, agradecemos mogollón, pois, iniciativas como a túa, de que nos estades aí sempre, pois, dando cova e dando promoción a todo o que facemos. Mataría é unha serie de capítulos de 4 ou 5 minutos de humor, de comedia. Nunca pensa... Na que eu, que son o prota, lamentablemente, pois vou en cada capítulo matando a diferentes personas repunantiñas, non? A xente pois que espera, si, non, vale, ves que marchaba, non. Xente, pois eso, xente que fai ruido mentras come, xente que vas á gasolinera e quere che vender de todo, o veciño que fai ruido cando ti estás dormindo, os youtubers, tamén hai os que fan selfies. Bueno, hai 43 capítulos ou 44, así que tedes aí mogollón para poder velos. Podes entrar en YouTube e poñer Mataría Microserie, ou no Instagram, no IGTV tamén, ou nas redes sociais, en calquera, podedes buscarnos, e aí estamos. Claro, estades ahora comezaches de forma un pouco extraña a terceira tempada, porque sei que estades xa rodando pa terceira. Non sei se o que fixeches este último par de semanas, se iso é Season 3 ou son estas series que xa se flipan, fliparse con cariño, xa sabes. Metemos aí capítulos especiais para enredar a trama da segunda que a terceira, cousas así. Fixemos todo este mes pasado, fixemos varias promos, así, varias pezas especiais que non corresponden a ninguna temporada, para darlle un pouco de bombo a isto do Mestre Mateo, non? Entón fixemos así algún chascarrillo co Mestre Mateo, así nos foi tamén. Fixemos algún vídeo en colectivo con moita xente que ten participado en Mataría. E a semana pasada, o domingo, a semana pasada, xa subimos un capítulo, que de feito subimos un capítulo con unha actriz que eu estou namorado dela, e foi un soño gravar con ela, que foi Ana Santos, a mítica pitusa de Mareas Vivas, e entón xa subimos este domingo pasado. E agora iremos subindo cada 15 días, é dicir, a primeira e a segunda tempada subíamos capítulos semanais, e era unha vorágine, casi non daba tempo a ver un para... Bueno, tempo sí que daba, porque os capítulos velos no móvil en 3 minutos, pero bueno, que a veces como que a promoción de un pisaba a promoción de outro e xa estábamos sempre aí, outro, entón agora imos facelo máis devagar, máis tranquiliños, cada 15 días, disfrutalo un pouco máis, pero bueno, xa levamos... xa, é dicir, temos en recámara xa 3 ou 4 gravados. Hoxe mesmo, pola mañán, gravamos un capítulo. Sí, o de ir a 15 días. Eu, co podcast, dixen, bueno, facer a 15, que son 14 e tal. Pero logo tamén, agora, esta semana en YouTube subo en 3, a semana que ven quero subir 5, o sea que tampouco tengo moi claro eu repartir. Sí, vai un pouco por ritmo vital. Nos, tanto Javi Seoane, que o compañeiro que o armadanzas de todo isto xunto comigo, mas eu somos moi ansias, non? E de feito o proxecto saliu así, é dicir, un martes quedamos e o escribimos o guión, o xoves gravámolos e o sábado o domingo estaban subidos. Pero non temos moita ansia. Que pasa? Que tamén
como andamos calquera dos dous metidos en mil saraos, en mil eventos, pois tamén temos que frenar un pouquiño, pero bueno, por ganas vamos subir, así está, que estamos grabando varios capítulos, pero grabamos promos, grabamos mogollón de directos, fixemos un directo de Mataría, estuvemos en La Regadera, ahora estamos aquí, outro día estuvemos contigo tamén, xa xogando aí unhas partidas, é dicir que vamos, que nos gusta moito andar aí arjallando, creando e nada, subindo ás redes. Xa o directo, claro, isto xa é outro tema. Probablemente foi cousa máis de Javi, igual que o que ten que organizar o Tinglao, imagino, donde metedevos en Twitch en vez de en YouTube, digo, porque en galego, a verdade, xa vos digo, a experiencia de directos... Pois a que organizou todo foi, no noso caso, o do directo, foi Ángela Triano, que ten moita experiencia co seu... Espera, está aquí o móvil tocando o nabo. Como Ángela ten mogollón de experiencia co seu podcast, de Non me cuentes tu vida. Non me cuentes tu vida podcast, pois xarga yo ela e tal, porque eu a verdad que non controlo nada, non controlo destas cousas, xa me costa. De feito, conecteime aquí e digo, mierda, uns cascos, pois busquei cascos por toda a casa e non teño. É o que ten. Bueno, mira, conteche, ti que esteveche xa outro día, creo que, outro día, fai un par de meses, sabes que aquí temos a xente que está vendo por aquí, graciñas Lucía por pasarte, nada, imagino que non duraremos tanto, porque agora hai tamén outro evento xe aquí do Chuche en Galego, chico, que hai bastante movimento, que hai, ás veces estamos aquí pola noite, 4 ou 5 persoas ou programas emitindo, pois che digo que a nivel, en YouTube foi un pouco máis árido, se tes a tua xente vai, pero senón, aquí, a verdade é que como hai xente que vai vir a ver que hai, como a xente que baixaba aos pubs a ver a quen se atopa, pois aquí a xente vai xo Twitch en galego, é un pouco esa cousa, que hoxe están vindo entrando e tal. Claro, sabes que temos unha cousa que son as recompensas, que a veces din, por estar aquí vendo a canle, teñen unha serie de moedas, cunchos, mándame beber ou mándame ver a maxia da miña melena, que basicamente é coller e mover. Entón non sei se queres ser participe tamén sumarte ao movimento da melena. Sí, claro. Pois nada, isto basicamente coller o cacos e empezar aí a... Non te vou escoitar agora, pero... E xa está, ala. Mima, chaval. Argallao. Un pelazo. Virgen de Dios, Sí, teño que ver se me desgrava ou algo, pero bueno, en fin, por familia numerosa capilar. Se o cortas desgrábache, porque vas moito máis lixeiro. Pode ser. Bueno, iso, eso, aparte da gala, decías eso, sensación un pouco... Eu que os vindas de vacas estaba interesante. Sí, de vacas. Bueno, no, a gala estuvo moi ben. Bueno, Lucía. Foi rápida, foi dinámica e a verdad que a ver, sí que se percibía un pouco esa, claro, ese rollo de non poder estar libres e con todo, claro, íbamos por cada candidatura unha persoa, sabes? De feito, nós tuvemos que escoller ir eu e Javi. E claro, non é o mesmo cando vas todo o equipo, ganes ou perdas ou tal, da igual, decir, mola máis ir acompañados. Entón, bueno, e aparte estábamos sentados como a moita distancia, e entón eu, claro, falei un pouco con Cristina Maró, que tiña ao meu lado, e con Dani Viqueira, que tiña outro, pero vamos, ao lado non, a tomar por saco. Pero bueno, estuvo guai. A ver, a mí non me disgusta que fuera pola tarde. Claro, é unha putada porque retransmítese en directo pola TVG, e claro, ás 6 da tarde non é o prime time, pero bueno, ainda así, pois espero que hubiera moita xente, porque a gala estuvo moi simpática e, joder, temos aí a Lucía que fixo, vamos, excepcionalmente, decir, é unha crack, vamos, se comía o escenario e con de vacas tamén. Claro, que xente sorprendías ao final que rematou cantando e tal, constanos que Lucía participa en bandas de jazz, logo tamén grabou comigo no disco. Se algo teño que decir a Academia Galega é que tiñan que aproveitar que Lucía cantara máis. Eu esperaba que Lucía cantara máis. Estaba aí, menos mal que ao final cantou aí, pero me molaría que cantara máis, pero bueno, eu que sei. Xa estaban de vaca andar. Claro, ese non dis que nos posa presentar tamén, pero bueno. Claro, aí está. E nada, bueno, Lucía, que tamén é parella túa na ficción teatral, eu queríame casar tamén. Cando en vez faces así cousiñas no lugar, bueno, ahora está cousa máis intermitente. Sí, ahora dende xullo
paramos, dábamos a 2 anos facendo Antón e Lola no lugar, pero bueno, os personaxes vanse trillando, vanse cansando, entón estamos aí en hibernación. Ahora, de feito, bueno, el Lucía está en lugar con outro concurso e tal, e eu sí. tamén estou vindo ao lugar fun con Ángela Triana un par de días, e ahora estou vindo con Fran Rey, que xa foran nos inicios con Fran Rey. Pois aí estamos volvendo, recordando vellos tempos, e moi guai, a verdad que nós, todo o que sea facer comedia, sea na televisión, sea en internet, sea no salón da casa, vamos, é a nosa vida, non? De feito, cando foi o confinamento duro e estábamos pechados na casa, pois os cómicos facíamos vídeos, facíamos conexións, facíamos... sin que ninguén lo pide moitas veces, pero aí está, non? Temos que sacar o noso humor por onde sexa para que para compartilo. Eu que é así, somos un pouco egocéntricos nese sentido. Bueno, pois non foi egocéntrico xe que hai pasando despois da galiña, por aquí da galiña, jorín, claro, mentre un tío a gala quedame galiña, moi ben. Despois da gala, 2 meses claro, é unha galiña, pois mira, galiña, claro. Sí, aparte, mira, acabou a gala, máis ou menos agora que se recollen as galiñas, máis ou menos. Pois sí. E tú hasta que hora estás aquí? Que estás desde as 6 da tarde hasta que hora estás? Eu contoche, eu primeiro programei isto para, como ben sabes, dicen as 9 e pico, porque pensei que a gala era as 10. Porque creo que fai unha semana ou así era as 10, pero xa sabemos restriccións, todo isto tal. Entón, claro, eu tiña que concertar entrevista contigo, tiña que concertar tamén unha entrevista que en breves pasa por aquí, Elba Fernández, compositora de Auga Seca, que bueno, é tamén de Hierro a serie. Entón, pois nada, pues, digo, eu xa vou aquí alargando. Mira, isto técnicamente agora levamos 4 horas e minutos. Mi madriña. Ponlle que puso un par de anuncios e tal, 4 horas redondando, sí. Pero bueno, nada, xa ves que está a mellor hora é a quinta. E cando vas ao baño? Cando vou ao baño? Meto algún vídeo do que teño en YouTube, pero ainda non fumo ao baño. Pero teño aquí un vídeo de un minuto. Mi madriña. Teño un vídeo de un minuto por aquí. Vai revendar a vexiga, chaval. Había un streamer destes que dixo que como era, que se conectaba e cada seguidor que tuvera 10 minutos máis ou algo así. E vamos, aí salía conta, vamos, a morrer casi diante do... Eso bueno, Miquel Fieiro, Pau Fieiro, que algún lo coñecerá por aquí. Bueno, ahora non estamos exactamente moitos, pero tamén ahora xuntas as 10 que hai unha movida tocha, pero bueno, Miguel Fieiro tamén eu creo que tal veces, creo que en vez de máis tempo, pincho máis temas, co cal quere dicir que tamén se queda máis tempo, claro. Se ten que pinchar, claro. Aí está. Pero bueno, esos son Dynamics. Logo hai un que me fixo moita gracia, este non se coñecerás, da xente que anda polo chat, que é un señor que digamos que ti sabes que hai trangalladas no Twitch en plan para mandar propinas ou cousas así. Entón, el ten un sistema que el intenta dormir. O concepto do streaming eu intento dormir, pero a xente, como ten os altavoces encendidos, a xente se manda aí propinas ou cousas así, mete ruidos. Entón, acabo despertando. Bueno, a min, eu son moi novo en Twitch, pero moloume moito. O outro día que estuvemos na regadera, sí. E aprendín un pouco como é o que de feito hai o Raid, ou así, que é mandar os espectadores que están contigo ahora para outro... mira, este é un jato, sí. Carallo. Sí, mandarlos para outra canle, non? E entón, molou moito porque mandamos a non sei quen, a un tipo que estaba xogando a un xogo, e entón... quedamos todos en mandar comentarios en plan, a ver, home, deixa de xogar, faite un home, corta o pelo, que paquete eres, tal. De feito, nese directo fixemos, de Recuncho fixemos unha raiva, sí. Que pasa que, claro, estaba un pouco empanado o señor Rafa Tremos, pero bueno, en fin. No, dixo, sí, pero xa marcha da xente. Falou varias veces do Recuncho Gamer. Sí. A verdad que é un mundo este de Twitch. Teño que montar un Twitch, que como faltaba xa. Que parece de feito ti en Twitch estiveches antes que moitos desta aquí. Pasa que sí, a ver, por exemplo, cando foi da cuarentena, sí. O programa este de Hai Cuarentena, saliu, era por Twitch, e conectábamos en Twitch. Si, eu, a ver, montar unha canle e tal, eu non, pero participar en movidas, eu se me chamades, os twitcheros, os streamers, ou como vos chamedes, sí. Eu encantado. Vamos, eso vamos, sí. Pois nada, teño pendente de enseñarte a xogar a xogos que non sexan tipo pinturillo, que sexa un pouco así, un pouco máis
Aí está. Pero eso xa con tempo. Eu cos xogos me pasa, é dicir, eu son un tipo moi, é dicir, moi activo, non? Gusta de facer moitas cousas bueno, que me siga pola rede só sabe que estou en 40.000 xaraos, non? Pero, por exemplo, cando xogo, a veces descargo un xogo no móvil ou tal e xogo algo e digo, mierda, non, quito porque me entra no rollo de que estou perdendo tempo, que non é verdad, que xogando aprendes mogollón, te relajas, desconectas e tal, pero eu se teño Creo que se quedou colgado. tempo, Ahora. prefiro que ese gen gamer. Sí. Debo ser de outra xeración. Tamén é certo porque eu viví a época das recreativas, destas que ibas ali e botabas 5 pesos, non? E eu era moi malo. Eu era moi malo. Entón, claro, xogaba moi pouco. Realmente o que estaba era mirando, xogando moi pouquiño tempo. Entón xa me quedou eso, o xogo non é o meu, A ver. Entón, bueno, pero cando me meto nun xogo tiño peligro, é dicir, viciome despois perdo control. Entón, Nah, pero isto como cine e series, hai cousas que son máis aproveitables e outras que igual estás perdendo tempo, porque aí sabes que dis, para que me papei aquí toda a tempada se xa no segundo capítulo non lle había aí moito aquel, pero bueno. sí. En fin, se non viremos. O Tito, graciñas, Pedro, por pasarte por aquí. Espera, podo facer unha cousa que agora que me acabo de ver isto, a ver que pasa. Aí Dios. Encantado de velo, señor Bond. Que nunca me pasará isto de poder darme a volta a contar. Cadroume agora. Que os malos nas películas, non sei por qué, sempre acarician un gato, macho. Sempre Porque debe acarician un ser- gato, non sei. Porque é o único que lles leva a paz. Mira, para non ter a tentación xa non teño gatos, sí, xa non son malo. Tal, efectivamente, din aí que é o teu inspector gallo toca cáncer. Que vou para o estrés. Bueno, pois nada. O dito, Pedro, moitas grazas. Non che vou facer cantar porque tamén temos aquí un retardo da leche, xa nos costa a todos en xeral. Na, pues, bueno, Para meter- pues non outro día, sabes outro día. a mala noticia que me das, No, xa porque eu sei, lamento. cantaría, vamos. Nada, único. Tes algunha petición? Xa cantades vos. Me encantou esa versión aí de la Villa Rusa, Que Moi ben, grande, moi que grande. moi ben. Por curiosidade, canto tempo levabas? Porque claro, levábamos aí. Pues, vin empezar a canción. Bueno, a canción. bueno, máis Estabas vendo samples aí. Sí, Ao principio estabas tocando algo normal, algo aséptico, algo irreconocible, e despois xa empezaste a cantar. E que isto é como cando ti estás facendo de playback aí en calzóns por la tal e entra un familiar na casa e di, Foi un pouco esa sensación. Cando digo, ostra, Pedro Nariz aí, eu aquí facendo tal. Bueno, o dito, ahora sí, que non marcho que teño que marchar. Graciñas, Pedro. Bueno, imos falando. Un placer. Mataría microseries, E xa nada, sabedes. graciñas vos, como sempre, por contactar e máis pronto que tarde, Iago Gordillo mataría. Oh. Eso non é bo para a ficción miña, pero bueno, en fin, xa buscarei un momento. Picos, Pedro, apertas. Hasta luego. Bueno, se estáis saudando. Chao. Pois nada, imos seguir. Estamos aquí, ahora baixamos aquí un poquinho. Tamén comezou o tema isto do Cupido galego, pero bueno, nós temos ainda pendente aquí conectar con Elba Fernández, a que falaremos tamén un anaquiño. Alcaine, que ahora chegaches aquí fai pouquiño. Bueno, fai pouquiño, que che vira falar polo chat, que tal. Entropía quere facer un loop. Moi ben, pois Entropía vai facer un loop. Sigues, ahora vas, un segundo, mira, vou facer un loop. Imos facer un loop con Entropía. Entón, mira, sí, imos facer un loop con Entropía. Bueno, Pedro anda aí, sigue por aí no backstage. Bueno, chimpar, que está aí de bolleur. Pasa tu Twitch, dame vistas no Twitch, non quedes aquí de bolleur. Adeus, Pedro, sí, Pedro. Xa marchou. Xogando ao Mario na Switch. Cal Mario hai agora, porque o 35 petou. Nada, entón, imos ver aquí. Imos facer aquí unha base con cousas que canta Entropía. Entón, isto vai a dous. Tan. Entón, deixa un momento que pecho aquí. Entropía, vas cantar? Vale, moi ben. Entón, a ver que sale aquí. Imos probar. O 3D Wall, vale, non coñecía.
A ver, entropía, imos gravar unha base, vale? Vale, espérate un momento que ahora non sei que ritmo máis. Vamos experimentando. Bueno, de todas se quer recuperar o directo, hubo un momento aí que fixemos unha cousiña de Berto que creo que estive bastante entretida, estive bastante ben. Efectivamente, gracias, entropía. Que agora marcha, es que estamos lupeando, veña. Ven. Ven. A ver, vou facer o... Non sei se entrou. No, quedou moi veciño. Bueno, pois nada, montemos outra cousa máis por aí. Pois nada, deixa un momento aquí. Pechamos a porta que non entren gatos e imos a rematar por aquí. Que tal, como andades? Alguna recomendación ou cousa que tocar agora mesmo? Se non, imos probar aquí unha base así máis acústica, máis piano, que estamos aí con moita cacharrada. Imos recuperar un pouco de folgos. Aparte, mentras entra Elba Fernández, que entrevistaremos ou nada. Imos buscar aquí un piano. Cando decías Little Big pensei que era Mr. Big. Estaba lendo Mr. Big. E a de uno deixámoslo por outro día, que hoxe tamén moito electropo, moita festa, que era un pouco de variedade. Pois mira, mentras entra, imos facer o ridículo, imos tocar unha das pezas de Elba, que creo que é sintonía da serie Hierro. Vai ser unha aproximación daquela maneira, Entón, isto vai... Imos probar así.
tedes algunha petición, aproveitad agora para poñer algunha cousa máis, se non probamos. Sei que dixestes vai Carmiña Bacaloura, o que pasa que xusto tocamos antes Toniño, que vi por aí. Xusto tocamos un poquinho antes. Se non podemos improvisarlo un pouco en riba, pero pasa a quedar un pouco raro nesta. Esta historia de Carmiña Bacaloura, a Bacaloura, mais non sei que de lugar. Segundo aquí que teño que mirar unha cousa. Ides ver aquí un apaño raro. Vale, un segundo. Ahora sí, vale, que estaba buscando aí a Elba mentras facía aquí un atentado contra a súa música. Bueno, igual, isto non é meu, isto non se parece nada a meu. Pois nada, antes de darlle paso, como anunciámoslo tamén ao comezo da retransmisión, vou quitar aquí os maracas, que senón isto vai ser unha tolemia. Cálate, home. Pois imos darlle paso agora a Elba Fernández, que como xa mencionamos ao longo da retransmisión, pois nada, estaba nesta edición dos Mestre Mateo nomeada como finalista a mellor música xunto ao seu compañeiro Xavi Font por Auga Seca, que tamén pois levou o ano pasado, se non lembro mal, foi o ano pasado, non? Mestre Mateo as Hierro la serie, así que, bueno, premio, imos facer que pase por aquí para dentro. Moi boa, Selva, que tal? Hola, que tal? Que tal, Diego? Vale, espérate un segundo, sei que estás falando, a xente está escoitando, pero eu non, porque, bueno, xa sabes como vai todos os cables, os cascos. Sí. Agora sí que te escoito, bueno, xa te está escoitando. Guai. Bueno, gracias por pasarte por aquí polo invento este. A ti. Pois nada, espera un momento, ainda sigo escoitando por aquí a base das cosas estas. Nada, deixo por aquí. Nada, pillouche fora os Mestre Mateo. Mira que... Pois non estueches pola gala, creo. No, vin un cachiño agora ao final, pero non puiden vela, pero bueno, xa me estuve un pouco enterando de que teño aí amigos premiados e... Sí, ao final tamén é unha familia interesante. Claro, en este caso... porque Hierro, que xa ten segunda temporada, tamén estiveches ti participando na segunda temporada. Pasa que, bueno, como este ano retrasou, se estreou en 2021, pois para o ano que ven xa che tocará. Claro, si, isto vai un pouco... Nada, quería preguntarle un pouco que tal o proceso
eso, porque aparte, claro, só deixa un tándem o que ven sendo, non sei se vas con Eva Fernández, bueno, tamén que non coñezo o seu proxecto musical Morden, pois tamén moi recomendable, tedelo en todas as plataformas musicais. E como ese tándem con Xavi Font, un llegado que chamamos. Sí, bueno, Xavi, se estamos en Galicia decimoslle Xavi porque ele é catalán, pero xa é casi galego, e se non, pois decimoslle Xavi. Pois iso xurdiu de cando me chamaron para facer unha canción de cabeceira para Hierro, coñecín aí a Xavi porque ele é o que iba a facer a música original e entón, bueno, a partir de aí como o proxecto aínda estaba en proceso e bueno, hasta que poido sair, digamos, o proxecto de Hierro a termo, pois eu mentre saquei un disco durante eses 2 anos que durou ese proceso. E eu coñecín a Xavi, digamos, facendo o meu disco, el fixo, digamos, pianos do meu disco, e a partir de aí, pois, foi como, oye, te apetece facer a banda sonora comigo e tal, e, bueno, hai unha conexión musical e total, e entón, pois, a partir de aí estamos camiñando xuntos, como dende o 2018 levo currando con el. E nada, díxame un momento, isto cosas do Twitch, que isto entra Sí. xente aquí e nos saúda, e benvida a xente que ven aquí agora da Clan Kirfed, que estamos aquí xa a carreta final do directo de hoxe, que está cortiño, 4 horas e media, non sei por que me detienen estas cousas, bueno. Isto xa 4 horas. Sí, no, pero mentras ves a gala, tocas aquí un poquinho, en fin. Sí, sí, traballades eso. moito estes streamers. Bueno, eu tampouco teño moi claro eso ahora mesmo teño. Na casilla da renta creo que ainda non me sae por este. Eso é verdad. Pero bueno, nada, benvidos e contextualizar. Estamos aquí falando con Eva Fernández, que é compositora, neste caso finalista foi pola serie Auga Seca, tamén foi gañadora xunto a Xavi Font por Hierro da serie. E claro, cal é a diferencia que tiveches agora de traballar? Porque claro, Hierro sí, unha cousa que ten Hierro moita personalidade, primeiro pola localización xeográfica, pero tamén a música, eu creo que escapa un pouco dos estereotipos de ese tipo de series un pouco máis de intriga, de investigación. Eu creo que tamén lle axuda a dar un pouco esa a fortaleza que ten a Illa do Hierro, pero non sei como foi se tuveches que cambiar moito o contexto, o escenario musical para Auga Seca. Sí, sobre todo porque, por exemplo, en Hierro a Illa era unha personaxe máis. Entón, de feito, tivemos a sorte de antes de facer a postproducción, cando estaban rodando, pois ir a visitar a Illa porque era moi importante, non, empaparse de un sitio tan característico como Hierro, que digamos que en unha illa tan pequeniña hai moitísimos contrastes visuais e de temperatura e, bueno, a nivel de natureza é brutal. E todo eso, pois, bueno, fixemos grabacións de campo e tal, entón influiu moitísimo o que ven sendo o entorno, que tamén influe na trama incluso da propia serie. En Auga Seca, por exemplo, nos centramos máis, digamos, nos temas para os personaxes. O sea, máis que influídos polo entorno ou a localización, pois a influencia é máis sobre a propia trama e pois a música un pouco máis dramática para os momentos máis dramáticos e as tímbricas están enfocadas, digamos, ás emocións e a trama dos personaxes. Nada, bueno, claro, eso, falabas antes de caches disco con Mordem, bueno, deuche tempo a xirar un pouquiño, non sei se a pandemia cadrouche, digo ben en datas ou se algún proxecto que tiñas ou algunha xira co proxecto de Mordem choquitou isto da pandemia ou... No, de feito, a nos cando rematamos a xira, porque eu saquei no en 2017 e xiramos en 2018 e algo en 2019, e a partir de aí, como xa empezamos, bueno, agora ao estar currando tamén no audiovisual, pois
teño menos tempo un pouco para dedicarlle ao meu proxecto. Entón, a idea sería sacar outro disco e a partir de aí, pois, si pode ser, pois tocar en directo, pero a noso 2020 non nos colleu, digamos, con miras do directo. Así que, bueno, pois colleu-nos traballando na casa por sorte e así foi. Iso. Non sei se tes, bueno, se tes algún proxecto máis, porque Auga Seca, perdón aquí que sigando un pouco o tema, hai tempada 2, creo, anunciada. Sí, ¿no? de feito rematou a rodaxe esta fin de semana pasada e agora empeza a postproducción, entón agora temos que meter a pezuña aí musical e despois este ano haberá cara a finais un par de proxectos máis, pero todavía non podemos dicir porque non están firmados. Entón, bueno, haberá cousiñas. Se vienen cositas. Se vienen cositas. Que vi por aí. Sí. Bueno, pois o último, non sei en que momento entrache, porque xa te digo, dicíame que estaba ali polo backstage, pero aquí o programa non me quería aparecer que estabas. Estaba aquí montando unha base, creo que ca sintonía de hierro, non sei se sí, pois que non a escoitei. Espérate, entón. Isto está mal. Teño piano, sei unha cosa, e agora sería teño isto no piano. Sí. Vai por aí, non é así? Ese é o leitmotiv vocal, sí. Sí, vale, entón, claro. Que guai. Claro, entón, se queres, podes mirar un pouco que percusión, se queres facer remix para a terceira, non sei se terá a terceira tempada ou se queda a segunda, pero bueno. No, Hierro remata, pero ideas para outras series, oye. Bueno, pero se non para os directos, se queres levar só unha base ou algo así, pois mira, imos probar aquí as percusións que tengo o macanillo este, a ver. Esta non a vexo eu. Bueno, depende para que. Claro, se fose hierro, en vez de hierro no Caribe, igual unha cousa así. Sí, hierro tropical. Eu vou probar unha cousa máis, a ver. Isto, hierro en el Bronx. En el Bronx. Vale, vamos a ver que vais a ver por aquí. É moi versátil, Isto é unha máquina de ritmos. Isto un pouco xa do Caribe. Isto tamén medio caribeño. Sí, eso que cando está intriga e outro xa máis acción. Eso é cando la sirenita está en el hierro. Isto sería de Río de Janeiro, por exemplo. Pois nada, sí. Estamos aquí montando un pouco música con... O ferro sería, o ferro. Pois nada, estamos aquí facendo unha prova mentras facíamos tempo, porque xa digo, este formato é un pouco raro de hoxe, pero bueno, en fin. Que graciñas por pasarte, Eva, tamén vou verte, que tamén facía así que non nos topamos por aquí. Espero que tamén todo ben e todo isto. Nada, pois a seguir dando duro, que non falte traballo. Igualmente. Escoitamos os que non vixan, os que non viran ferro, xa me saltou ferro. Tamén. Bueno, tamén, cando dobren pa aquí, que non viron hierro da serie, a segunda tempada xa por Movistar, a primeira está moi guai, eu a segunda, cando teña a posibilidade de meterme nun sitio con Movistar, pois xa que venga, pero bueno, recomendable. Produto galego con Jorge Coira e bueno, cos Coira, porque creo que Coscoira. Un guión e Pepe outro... tamén. Efectivamente. Sí. Pepe Jorge Coira. Pois nada, moitas grazas, Elba, por pasarte por Recuncho Game. Gracias a ti. Nada, boa fin de ata a próxima. Igual, a seguir. Adeus. Pois nada, imos deixar aquí un pouco máis o de... Veña, vamos deixar aquí a Barse mentras facemos un pouco de tempo. Vou ver un grolo mentras queda el vai mirando ainda que fago, porque eu enterome todo, vexo backstage, pero o dito, moitas grazas, e nada, quédanos media hora, que era o que pedimos que iba a durar o stream. Pois nada, imos ca última ronda de peticións de cancións, así, os que viñades agora de Clan Kirce, se ainda quedades por aí algún. A cousa é pedir cancións, nos intentamos soltar, e agora mismo, tal como estamos de xente, imos ir xa co que pidades, imos nos lanzar por él. Así que vou colocando o micro arriba. Ai, como relaxa esta base, Me refiro a percusión, o outro a min dicindo igual non tanto. E se non, pois buscamos unha cousiña por aí. Imos ver, deixa un momento aquí actualizar o Twitch.
deixades vosas peticións. Imos aquí actualizar un momento o Twitter. Pois nada, imos... Eu creo que imos rematar con... Hoxe me pega a min ao corpo de rematar con Avicii. Pero antes de Avicii imos darle así unha cousa un pouco igual máis de tranquis para acabar de enviar velocidade. Vou repasar do que se dixo polo chat por aquí, así polo menos se sento ben diferido. Pois imos vendo. Vale. Estos son para os cans, para que se volvan así un pouco tolos. Así que, un segundo, xa vamos aquí a un tema. Odito, se estades ainda por aí e queréis comentar algún tema, vos pedide. Digo por aquí o Twitch tamén me está actualizando aquí un pouco raro, así que maniféstense, andades por aí. Es non mentre que vamos a tocar aquí un par de temas. Así que
respira ben. 1, 2, 3 e... Sin talante e aínda máis importante saber rodearse, chamase valente, que é diferente, que apreta ben os dentes, saber que de fronte o mal está presente e non será para sempre, e ao final todo vai ir ben, todo vai ir ben, todo vai ir ben. Golpe tras golpe caes e pensas que non tes xente, pero eres máis forte e ves que a xente está suficiente. Estamos aquí en Teche en galego cando xa van sendo case as 11 e mentras les matamos con esta ponse, esta alegría e o sentimento de que ao final todo vai ir ben, todo vai ir ben, todo vai ir ben. Todo vai ir ben, todo vai ir ben, todo vai ir ben.
E xa está, isto estaba por aí aquí. E nada, imos rematar. Estamos xa cando son as 10:43. Creo que estaba a última xa, porque tamén esta cousa hoxe foi dura, Pois nada, se alguén di no chat algunha que quere agora mesmo para tocar, íamos con ela, senón pois va a ser o que teño aquí diante, que a ver se non é moi complicado. Non sei unha cousa. En serio que son os mesmos acordes. Por eso borro. Pois sí. Vale, pues íbamos a montar esta base. Bueno, que hago en plan guitarra. Qué bonita esa. Vale, xa que eso temos. Vale, vamos a hacer con... Ahí estamos, eso es. Sería una cosa así como... Vale, tenemos eso, tú. Ponemos aquí os compases para lupear.
Xa está casi. Imos aló. Upa, sí. Vale, xo teño agora. Chisco máis lento, igual. Veña, se pillamos agora. Veña, que xa casi está. Veña, agora xa temos, agora xa está. Veña que soy hoxe. Non teño lateralidade agora mesmo. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where your journey will end, but I know where it starts. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open my eyes. Well, that's fine by me. So wake me high when years go sober. When I'm a wizard, I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Right. Oh, wake me up when it's all over. And I was and I'm older. All this time I was finding myself and I don't know when I was lost.
I try crying the weight of the world, but I only have two hands. Hope I take the chance to trouble the world, but I don't have any plans. I wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game on for everyone, and I love this prize. Don't wake me up when me all over. When I'm still certain I'm older. All this time I was finding myself tonight, and I didn't know I was lost. I didn't know I was lost. I didn't know I was lost.
Pois nada, moitísimas gracias aos que estivechedes hoxe por aquí por Recuncho Gamer, que eu creo que non ten nada que ver a xente que estaba por aquí ás 6 da tarde ata agora que vamos facer xa ás 11 da noite. Foi un placer, non digo que repita tanto tempo, pero bueno, estive moi guai, hubo momentos moi chulos. Agora gracias al Kaine tamén por andar por aquí aguantando este chundas un pouco daquela maneira. E o dito, xa sabes, onde andamos, Recuncho Gamer, graciñas al Kaine. Andamos por aquí normalmente de lunes a mércoles, ainda que eso, atentas nas redes sociais que estedes aí, Twitter, TikTok, Facebook, Instagram, e aí vos imos avisando do menú semanal que teremos. De todas maneiras, todos os sábados imos facer esta cousiña. Hoxe comezamos un pouco antes polo tema dos Mestre Mateo. A semana que ven pues retomaremos o horario clásico de 8:30 a 9 para comezar, e botando aquí un par de horiñas cas vosas peticións, así que botade ya unha cabeza que tema vos apetece que intentemos aquí sacar. A semana que ven máis. Didn't know I was lost. Didn't know I was lost. Didn't know I was lost. Solo con reverb. Didn't know I was lost. Ra la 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 la. Ra la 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 la. On the passenger. Efectivamente, mira que sincronía. Riding alright. On the passenger. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ride aos de entrevistas, por exemplo. Así que al Kaine aí che mando, es que estedes por aí, que aún quedades. Non me entende. Se vos enterades de algo que estou falando con esta reverb. Entón, iso, imos facer unha ride aos de entrevistas. Así que, o dito, moitas gracias por pasarvos por aquí. O próximo sábado máis, con un pouco máis de orde, con un horario un pouco máis normal. Eso, nada. Estades aí cos de entrevistas, dai saudiños. Edito, un placer, moitas grazas. Agora este tramo final que estiveches aquí a Kaine, e moitas grazas a todos que vienchedes por aquí. E se algún chegan diferido, que constame que hai xente que chegan diferido, pois tamén, graciñas por pasarte por aquí. E así que xa sabedes como nos vamos aquí normalmente, que camanciña, eu vou baixando por aquí. Adeus. Monos de rey.